benvidas, benvidos a esta derradeira sesión dos foros temáticos organizados baixo o lema Un país coa súa lingua. Velaquí o país sodes vós, somos todas nós tamén, que estamos a pensar nun futuro mellor, nun futuro diferente para o noso idioma. Moi agradecidas no nome da presidenta que nos acompaña como fixo todas as tardes nestes últimos meses, neste ano, moi agradecidas pola vosa presenza, por pensar connosco, por regalarnos así unha tarde do voso tempo, unha tarde calurosa, ademais. Eu vou, simplemente facer un par de anuncios así de tipo organizativo que me parece importante. Dixen a derradeira sesión dos foros temáticos e dixeno moi conscientemente, porque logo vai haber, digamos, aínda o epílogo por volta do verán, pero xa finalizamos esta fase de análise temática. Imos pechar a posibilidade de enviar propostas online e de cubrir o cuestionario que tedes online tamén en relación ao foro a finais de xullo, dinme que o 31 de xullo, pero agradeceríamos moito que as propostas que se queiran enviar, que se vayan enviar aínda, que sexan o antes posible para ter tempo de procesar toda esa información que está a ser tida moi en conta na preparación do documento final. Polo tanto, queda este mes nada máis xa para, digamos, participar en remoto, participar a distancia, e logo teremos o día 2 de outubro unha posta en común, unha xornada, tamén no mesmo horario, máis ou menos, pola tarde, para poñer en común o documento final, o que sería o borrador final cuase definitivo que se vai presentar á sociedade, aos medios de comunicación e os responsables da política lingüística do noso país moi poucos días despois. Polo tanto, vai ser, como digo, unha posta en común arredor dun documento cuase definitivo, xornada que estades, por suposto, todos vós e todas vós como parte implicada nese documento, máis que convidadas. Estas son un pouco as dúas cuestións que quería suliñar. Por lo tanto, hoxe acabamos a análise temática, pero, como digo, o documento aínda ten unha segunda vida despois do verán, a fase de preparación do documento. E xa, sin máis, vos deixo coa profesora Montserrat Pena Presas, que é realmente a coordinadora desta sesión de hoxe. Eu fun a súa axudante, modesta, moi modesta nada máis, pero ela foi a cabeza pensante e argallante desta sesión, que é unha sesión así un pouco poliédrica, pero moi bonita e moi inspiradora, e, polo tanto, estamos moi contentas de que a compartades connosco e das persoas convidadas que ofrecen unha visión diferente do país que somos, e unha visión tamén un pouco, diría eu, esperanzadora do país que somos. O formato é o de sempre, as persoas que xa o coñecedes xa estades máis que afeitas a participar neste esquema, e vaino explicar brevemente despois Olga Roma Santa de Rexenerando, que son as nosas colaboradoras, e, polo tanto, deixo-vos xa con Monse Pena. Moitas grazas, boa tarde, moi boa tarde por estar aquí nun día como hoxe, con tantísimo calor e con todo cansas que estamos as persoas docentes da sala, que creo que somos bastantes. Nada, a min tocoume, case ao principio, vou non dicir así, un pouco de rebote, coordinar esta mesa, Sociedade, Crenzas e Participación Comunitaria, unha mesa que a min personalmente me inquietaba porque creo que recolle moi ben o espírito do foro. O foro está pensado coa idea da participación comunitaria e xustamente na mesa que temos hoxe e tamén na fila cero o que quixemos foi, por unha banda, recuperar os fíos soltos que quedaran das mesas do foro anteriores e tamén darlle máis voz ca nunca a esa sociedade. Entón, é como se preparásemos para vos
un menú degustación do asociacionismo en Galicia, feito ademais dende unha perspectiva que a profesora Vilaverre máis eu compartimos moito, que a idea que as de 40 non podemos ser as novas deste país, as novas deste país ten que ser a xente verdadeiramente nova, entón xa me gusta moito que agora, para empezar, me vayan aquí a acompañar na mesa pois persoas que baixan un pouco a media de idade. Non me acusedes de edadismo, por favor. Creo que se entende por que o digo. Porque é necesario acudir pois a voces diferentes, alternativas, para que realmente esta mesa responda a este ámbito, non? Sociedade, crenzas e participación comunitaria. Sen máis, agardamos conseguilo cando rematemos a tarde e agora, mentres as 3 persoas que me van a acompañar na mesa suben, chiscolles casi un ollo, pois Olga Roma Santa nos vai explicar como é o sistema de funcionamento da tarde. Bueno, vou aproveitar para centrar a vosa atención neste momento así máis batiburrillo. Aproveito para presentarme, eu son Olga, xunto ca miña compañeira Andrea de Rexenerando, pois estamos acompañando este foro, pois eso, desde a moderación, desde o deseño metodolóxico e desde recoller o que aquí pasa para trasladalo despois posteriormente ao tratamento do informe. Hai persoas que xa viñestes a moitos destes espazos e xa sabedes de sobra como funciona. Para as que sodes novas hoxe, simplemente dicirvos algo que pode resultar curioso deste espazo. Isto non é un ciclo de conferencias ao uso, sí que se incidiu moito no carácter propositivo e participativo desta xornada, entón é un pouquiño distinto que unha charla así as que estamos acostumadas. Veredes que hai diferentes roles entre nós na sala, non? Desde a persoa coordinadora, que neste caso é Monse, xa se presentou, as persoas relatoras, que agora non las presentarán propiamente, que lanzan un pouco o debate, as súas propostas, a chamada, bueno, elas farano agora antes do descanso, teremos unha parada, e despois falaremos coa chamada fila cero, ou con esas participantes, 5, 6, 8, en cada mesa foron números diferentes, que xa en menos tempo nos van a lanzar as súas propostas, non? Desde o seu ámbito de traballo, desde a súa experiencia, que creen que sería necesario facer. E despois outras persoas que estades aquí na sala, que hoxe non estades deste lado, pero que sí que temos moita vontade tamén de abrir un espazo ao final para que poidades tamén seguir nutrindo, non? É como unha bola de neve que vai medrando. E por último, máis alá aínda, a xente que nos está seguindo polo streaming e que despois poderá visualizar o vídeo. Aquí as persoas, todas as participantes teñen unha encomenda de ser moi escuetas cos tempos. Este é un dos retos que plantexou este foro. Monse vai a estar aí encargada deles, entón sí, para todo o mundo hai como esta consigna de ser escuetas, de ir ao gran e de resaltar este carácter propositivo. Pouquiño máis, nada, lembrar que toda a información que aquí se comparte, tanto a que sae dos micros como a que sae dai é recollida para o informe, e nada, esperemos que sexa agradable a tarde. Xa vos deixo aquí. Grazas, Olga. Retomamos de novo, entón, desculpades se vedes que miramos o móvil, pero nos propuxemos ser realmente moi cuidadosas con isto, entón teño un cronómetro, parece case un concurso, e por iso de vez en cando imos mirar o móvil. Vai comezar esta mesa Iria Liñares Cereixo, que é vicepresidenta do Consello de Estudantes da USC, estudante do grau. Non sei se ela quere que o diga, pero eu vou non decir, porque é un orgullo do grau de Filoloxía Galega. É un orgullo. Claro que sí. Vai comezar ela a mesa de hoxe. Cando queira, Siria, e moitas grazas por estar aquí hoxe. Isto está aprendido xa? Penso que sí. Está aprendido? Sí, vale. Pois nada, moitas grazas, Monse, a todas vos as que estades aquí por convidarme, por estar, non? Porque, como ben dixeron, o día non parece que acompañe moito, así que é de valentes estar aquí hoxe. Bueno, sí, pois, como ben dixo Monse, eu estudo galego, estudo terceiro, e son a vicepresidenta agora mesmo do Consello de Estudantado da USC. Este órgano, pois, a verdade é que de creación moi recente. Temos 3 aniños e pouco, 3 anos escasos.
E a nosa misión, como algúns coñeceredes e outros quizáis non, é un pouco vehicular as propostas, as inquedanzas do estudantado e defender os seus dereitos perante as autoridades universitarias. E nós facemos todo isto sempre como estandarte, cos valores da igualdade, da inclusividade e, dende logo, da defensa do idioma galego. Porque para nós, para todos os do Consello Estudantado, é certo, é moi importante ver o galego, por fin, como lingua normalizada, polo menos no eido universitario. Polo menos, porque hai moitas outras, moitos frontes abertos. Pero é gracioso tamén o feito de ser filóloga galega aquí, sí, porque, claro, é certo que somos persoas especialmente concienciadas, supoño, en materia de lingua, pero xa vos digo que calquera persoa do Consello que estivese aquí hoxe falando vos diría o mesmo que a min. Porque, vou presentar 6 propostas que, a ver se... Claro, son moi específicas do eido da USC, porque ao final eu é no que estou metida, no Consello do Estudantado, pero penso que tamén nos dan pé a reflexionar e pode que aplicalas noutros ámbitos. E estas propostas beben un pouco tamén de ideas discutidas, comentadas, faladas con todos os meus compañeros do Consello, polo que podo dicir que realmente todo o que aquí vou dicir é un pouco o noso pensamento colectivo como órgano oficial de representación estudantil da USC, e o que pretendemos levar a cabo, poidase ou non se poida. Ben, e todas estas tamén seguen un pouco a idea do foro de ser propostas que son doadamente implementables, que non supoñen moito custo, que son sinxeras e que realmente caen un pouco de caixón. Porque ao final eu, preparando esta charla, decateime de que é verdade que o que cae de caixón ao final é un pouquiño que funciona e non é tan difícil atopalo. Ás veces hai que remover un pouco, pero atópase. Entón, a primeira destas propostas, sobre todo, está como, nace un pouco, non, de revisar as situacións das demais facultades e de espazos xa galeguizados e tamén de revisar casos históricos moi interesantes e moi efectivos no que é conseguir para o galego un lugar digno en determinadas facultades. Cando me refiro a casos históricos, evidentemente teño que mencionar o caso de Medicina, USC, no ano 2019. Por qué? Porque, para os que non os saibades, para os que os saibades, para repasar. En Medicina, a cousa é que estaban un pouco ata as narices, por falar así campechanamente, de que todo estivese en castelán, porque é que non só os materiais do título estaban en castelán, senón a información, as clases, e tamén tiñan problema con que no Janus todos os materiais están prácticamente en castelán. E como levamos en convocar a Comisión de Normalización Lingüística bastantes anos, e iso é un problema, porque, aquí a clave do que vou dicir é Comisión de Normalización Lingüística, e volverei sobre iso. Como non a convocaban, o que fixeron foi facer unha folga masiva, e despois, unha das primeiras iniciativas que tiveron foi meterse en masa a representación de Xunta de Centro e meterse na Comisión de Normalización Lingüística. E ali dentro presionaron para que se activara, para que se convocara, e dende a comisión fixeron moitísimas cousas. E que estaba falando cunha rapaza que estaba nese movimento e díxome, que traduciron xunto co Servizo de Normalización materiais do Néter, que, para eles é fundamental, é a anatomía e todo isto, que fixeron charlas, materiais divulgativos, ata foron como en grupiños a falarlle a profesores que sabían que na súa vida privada falaban en galego, pero que non se atrevían a facelo nas clases, e pedíronlles que, por favor, que cambiasen o idioma de docencia. En algúns casos funcionou, xa é que fixadevos o que pode facer o estudantado. Eu, neste sentido, teño que así meter un pouco con calzador e dicir que sí que, porque non o dixen antes, que todas estas propostas eu creo que vos van facer un pouquiño ver, e tamén a min, non? Tamén a min me van facer decatarme diso, lembralo, que os estudantes temos moita forza se nos reunimos e se pensamos un pouquiño e nos organizamos. E realmente non todo ten por que ser dependendo de estruturas externas, porque é o que digo, de Medicina é un gran exemplo disto. Só hai que ter vontade, iniciativa e pódense facer moitas cousas. Así que, realmente, o que non facemos é moitas veces porque non queremos, porque non temos tempo tamén, pero eu coido que, aínda que o COVID parase un pouquiño, o que é o movimento estudantil, porque dentro do COVID, imos recuperándonos pouco a pouco. Pois o certo que eu creo que estamos nun momento no que podemos intentar cousas. E que aprendemos deste caso histórico de Medicina 2019?
Pois, en primeiro lugar, eu creo que a primeira pedra que temos que mover un pouquiño é iso das comisións de normalización, que xa dixen que ia volver sobre iso. Ben, pois, o que pasa na USC é que hai moitas facultades cuxas comisións, xa dixen, non se convocan nunca, case nunca, e non fan nada, non? Na comisión. E, bueno, iso eu creo que tamén ten moito que ver cos índices de docencia en castelán que se poden ver nas estatísticas da USC, que saíron hai pouquiño, que en algunhas facultades, bueno, son de carai, de cuidado. Entón, cousa que podemos facer dentro do Consello. Nós dentro do Consello temos unha débeda con respecto aos representantes das facultades porque queremos darlles unha formación, non? Unha formación sobre as comisións, como ser representante, tal e cal. Eu penso que coa axuda do Servizo de Normalización Lingüística o que podemos facer é tentar nesa formación conciencialos da necesidade de reactivar as comisións, pero non só conciencialos, senón guialos nese proceso, ofrecerlles ferramentas, orientación e, dende logo, ideas de outras cousas que fan outras facultades coas súas comisións e que poden axudarlles a eles. Por exemplo, en bioloxía, fixeron unha cousa que me parece moi chula que polas zonas comuns, por onde pasa todo o estudantado, que teño que estar pegado ao micro, vou facer así. Bueno, por todas as zonas, polas zonas así de máis paso estudantil, digamos, pois puxeron como unha especie de mural con os bocadillos e posits e poñían algo como máis galego, como o farías? E a xente pois tiña que poñer como ideas para conseguir normalizar o galego na súa facultade, cousas máis específicas de bioloxía. E facíano, conseguírono, sen ningún tipo, non sei, a verdade é que funcionou moi ben. Entón, iso podese aplicar a calquera outra facultade. E hai moitos máis casos. Por exemplo, isto serían ideas que darlles aos rapaces. En farmacia, para as prácticas externas optativas en grupos de investigación, como que a rapazada ten que facer como un póster e unha exposición oral para avalialos, para poder entrar e todo isto. Bueno, pois dentro da Comisión de Normalización de Farmacia, se ti fas o póster en galego, pagancho. E todos os pósters son en galego. O seja, xa digo eu, é moi ben. Despois, iso comentado todo con representantes dos sitios. Despois, outra cousa, que non se me esqueza. Vale, medicina, agora, como sabedes, estánse recuperando así lentamente, porque o caso é un pouco complicado. Teñen un díptico que poñen como a boa medicina, tamén grazas á Comisión de Normalización, e que, bueno, basicamente, poñen aí a importancia do galego, a importancia de respetalo, e todo iso que sabemos, que aínda así é unha iniciativa interesante. E o meu favorito é o caso de matemáticas, porque teñen como unha actividade que é o Habelas Ainas, que son unhas charliñas que organizan así en novembro dende 2017, que fan polas tardes, pos estudantes de segundo e cuarto. E o que fan esas charlas é, pois iso, dar contido matemático, tal, e en galego, e os estudantes que fan unha pregunta ou que interveñan en galego, pois dáselles como un boleto para participar nun sorteo de merchandising, así da USC e tal. E tamén intentan participar en galego e iso, a verdade é que funciona. Entón, xa vos digo que os casos son moitos e que en algunhas facultades funcionan mellor as charlas divulgativas, os pasaaulas, os cartéis, e noutras, pois funcionan outro tipo de actividades. En filoloxía temos os concursos literarios, como o de Mazarelos, e non sei, no Campus Terra agora están organizando moitas foliadas, nas que tamén se dinamiza a lingua galega, e vailles moi ben, e que cada caso hai que estudar moito o caso concreto, e a min pareceme que isto, quizáis, dende os posits ata o Habelas Ainas, que son boas formas de estudar como se pode intervir no terreo concreto das distintas facultades. Despois, outra proposta, iso xa o podemos facer dentro do Consello perfectamente con algunha asociación, sería algo tan simple como facer co Canva cartéis para difundir os dereitos que teñen os estudantes en materia de lingua, porque que de verdade hai moita xente que non sabe que poderían ter a opción de pedir o seu exame en galego. É algo tan sinxelo que parece que cae de caixón e que se sobreentende, pero non, hai xente que o descoñece e parecenos dentro do Consello, e a min concretamente, que difundir os seus dereitos que é unha peza clave e fundamental, igual que o é a reactivación das comisións de normalización, e iso podemos facer dentro do Consello. Logo, outra cousa que dentro do Consello imos facer. Vale, todos os anos
nos organizamos o que lle chamamos as xornadas de convivencia e formación universitaria. Este ano estou nas organizando eu, van ser en outubro. Estas xornadas, o propósito que teñen é que a xente que entra de primeiro e de segundo nas carreiras, teñen a función de instruílos un pouquiño en cuestións básicas da universidade para coñecer o seu entorno, como terminoloxía, un pouco organigrama da USC, como facer certos trámites, pedir certas axudas e defenderse. Pero tamén teñen a misión de crear un pouco espírito de comunidade. E a min parece iso algo fundamental das xornadas, que lles axuda un pouquiño a coñecerse entre eles e a sentirse parte da USC. Este ano quero intentar facer as xornadas íntegramente en galego, como espazo galeguizado, que graza as campanadas, como espazo galeguizado e galeguizador. Por qué? Porque o que quero é que todas as formacións, que son moitas e ven moita xente, que sexan en galego, que eles teñen que entregar o proxecto final, que teñen que entregar un proxecto en galego, que veña alguén do Servicio de Normalización Lingüística de unha charla transversal e copiar os de Abel Asainas co tema de que se preguntan e interveñen en galego, pois nos darlles así o boletiño para participar nun sorteo de merch da USC. E que sexa merch chulo, como sudadeiras ou destes termos para o café. Claro, porque a librete e o boli xa imos dar ao principio, entón teñen que ser cousas que lles faga graza ter. E a mí pareceme que vai ser unha moi boa idea. Despois, é un pouquiño como para rematar, porque xa teño os 12 minutos completos. É que son moitas cousas, era difícil acotar, porque había moito que dicir. Vale. Ben, pois as miñas outras tres propostas teñen que ver co estudantado estranxeiro, porque eu creo, e os do Consello cremos en xeral, a verdade, que é tan importante galeguizar a xente que ven, galeguizalos, metelos un pouquiño no que é a cultura galega, darlles a coñecer a lingua, porque moitas veces descoñéceno. E claro, a hora de ir a un sitio, por exemplo, un estudante Erasmus, pois ven aquí e se non falan o galego, normalmente é xa de por sí porque non se lle dá o bombo suficiente para eles ou non chega aos seus oídos, porque cando veñen do que teñen ganas é de aprender outras culturas, outras linguas, de saber cousas novas sobre a comunidade na que están. En este sentido, pareceme moi útil que dende o Consello e dende outras asociacións colaboremos con ESN, que é a asociación como que acompaña os estudantes Erasmus e fan actividades con eles, ás veces fan viaxes por aí, como que os acompañemos quizáis e fagamos así como unha xornada conxunta que tamén sexa íntegramente en galego. Ou sexa un espazo como, de inmersión lingüística total, que me parece que lles vai ser moi útil e que o van a apreciar. E a parte disto, que isto xa non depende tanto de nós como Consello, pero podemos intentar presionar e facer que se consiga algo ou que o pense, non? Estaría moi ben que colaborasen o que son como distintos eslabos dunha mesma cadea pero que non están integrados ou non creemos que estén suficientemente integrados agora e que traballen en conxunto, que son a Vicerreitoría de Titulacións e Internacionalización, as distintas comisións de normalización lingüística, o Centro de Linguas Modernas e os cursos internacionais. Podían facer algo. Xuntos eu creo que podían artellar algunha estrategia conxunta precisamente para darlle a coñecer o estudantado de mobilidade un pouco a lingua e a cultura galegas. E claro, esta proposta xa un pouco sí que hai que mover máis recursos, pero aparte de quizáis darlle un pouquiño máis de peso e de bombo os cursos de verán en galego, tamén estaría ben, quizáis en agosto, que é o mes no que a facultade está parada, pero igual intentar desviar un pouco de orzamento e activar certas prazas no sistema universitario de residencias para que os Erasmus veñan un mes antes de comezar as clases, que estén aquí e que poidan facer un curso gratuito en galego, de inmersión lingüística total, como dixen antes, aquí. Creo que iso, ademais, evidentemente, se debese apoiar con créditos no seu expediente. Pareceme que así é unha boa forma de motivalos para facer isto e creo que lles iba a ser moi, moi, moi útil. E logo, outra cousa que tamén creo que cae un pouco de caixón, pero que non se fai, é que quizáis nos correos de benvida que se lles dan a eses estudantes Erasmus, podía a USC poñer unha ligazón que os dirixa a un espazo web da USC que aínda ten pendente crear, no que poña, o galego, que é a lingua tal de Galicia, non sei que recursos para aprendelo.
ligazón ao Centro de Linguas Modernas, portal da Xunta onde teñen materiais pro Celga, e cousas así, e que me parece a mellor forma de dar a coñecelo xa dentro do minuto cero. E pouco máis. Logo, despois tamén se me pediu que reflexionase un pouquiño sobre como aplicar todo isto ou como poderían as persoas de outros eidos, como, por exemplo, a educación secundaria, facer un pouco o mesmo que na universidade ao seu nivel. A verdade é que eu non podo falar moito disto porque agora mesmo estou moi metida no mundo universitario e escapaseme un pouco que fan nos institutos, pero é certo que creo que debesen ser un pouco as mesmas dinámicas. É dicir, procurar integrar os estranxeiros, procurar, en fin, fomentar ese sentimento de comunidade a través da lingua e darlles un poquinho os míticos materiais e recursos para dinamizar o galego, que saiban o que é a súa importancia. Pero sí que creo que todo debe xirar en torno a actividades lúdicas ou de aprendizaxe, que sexan un poquinho como ese deporte que nos gusta facer precisamente porque facemos exercicio pero non nos decatamos de que estamos facendo exercicio. O mesmo co galego. O galego creo que ten que vehicular a comunicación e permealo todo, pero sen ser o foco de atención. Ten que ser tan natural como falalo neses ambientes. E pareceme que esa é a clave. E despois, un poquinho para pechar, pois nada, quería incidir nese espírito un pouco de todas as propostas, menos a de, bueno, colaboración, vicerreitoría tal, en agosto, que xa é, como dixe, mover moitos recursos. Pero creo que as demais son propostas, pois, moi sinxeliñas, que podemos facer dende o estudantado, case, para o estudantado, e que teñen un poquinho tamén esa idea en sí de ser horizontais, porque, de verdade, en materia de lingua e para normalizar un idioma como é o galego, creo que máis que as dinámicas horizontais e as dinámicas verticais, o que temos que practicar un poquinho máis esa horizontalidade de iniciativas dende iguais para iguais, como que dixen de do estudantado para o estudantado. E creo que sí, que o futuro que pode ser optimista e que temos moito traballo por diante, pero falta poñerse a elo. E moitas grazas. Ben, moi ben, pois imos co segundo relator de hoxe, que está á miña esquerda, Ramón Varela, que é o presidente da Asociación A Lingua, que agora nos contará el un pouquiño que é, para quen non a coñeza, e tamén concelleiro no Concello de Carballo. Cando queira, Ramón, e moitas grazas por estar hoxe aquí. Boa tarde, moitas grazas igualmente ao Consello da Cultura por convidarme a participar neste relatorio. Estou de acordo en moitas cousas das que dicía Iria, porque todos estamos un pouco no mesmo punto. Para os que non coñezades a lingua, bueno, seguramente vos soen ou coñezades moitos dos proxectos colaborativos que se organizan, pois sexa Apego, sexa Youtubeira, sexa Onreguéifate ou o Club de Debate, polo menos soar ambos, pero a maioría da xente non coñece a entidade que está detrás, que é a lingua, que é a Asociación de Entidades Locais de Concellos pola Lingua Galega. En termos xerais, o que traballa é en darlle soporto a concellos de toda Galicia que se fan socios na implementación de políticas lingüísticas. Normalmente veñen derivadas das competencias que teñen atribuídas aos concellos dentro do plan de normalización, pero digamos que faise nun sentido amplo, non? E nace inicialmente da necesidade de aportar recursos comuns, evitar duplicidades á hora de organizar proxectos colaborativos, precisamente porque proxectos dese calado, pois, por poñer un exemplo para un concello como o de Carballo, que non é nin grande nin pequeno, pois seguramente non se podería participar. E somos un pouco unha rara avis, xa que estamos falando de participación, porque isto da participación ou da gobernanza, se se quere, no ámbito máis institucional, non é nada novo, aínda que non está de moda a palabra, pero digamos que non acabamos de implementalo. Xa eu son xurista de formación, estudei en Dereito, e tiña moita razón aquí a compañeira Iria que pasaba o que pasaba coa lingua. Xa na última normativa que regula o sector público se fai especial fincapé en que se teñen que potenciar os mecanismos de colaboración entre as administracións e os mecanismos de participación e gobernanza, que iso quere dicir que
non hai goberno, hai gobernanza, é dicir, a cidadanía participa nos procesos e na toma de decisión política. E non deberíamos ser unha rara avis, porque debería de haber moitos máis instrumentos tamén desde as institucións con esta fórmula, pero sí que o somos. E somos tan raros que, aínda que nacemos das institucións, temos a mesma forma xurídica que unha asociación de veciños. É dicir, é exactamente o mesmo funcionamento, coa salvidade de que está participada por concellos que contan cos servizos de normalización lingüística. Temos outra figura máis a maiores, que é a de entidades amigas, que, bueno, pódese facer quen queira a entidade amiga, que queira participar ou apoiar de alguna forma a entidade, pero digamos que funcionamos arredor deses concellos. E, centrándome xa na participación, todo o funcionamento da asociación funciona en base a esta participación, tanto cara adentro como cara afora. E o primeiro, por non enrollarme moito coa asociación e falar xa das propostas, que é do que vimos falar, que eu quería comentarvos igualmente, porque dentro das propostas que facemos, precisamente unha é que destas institucións, desta institucionalidade, tamén se poden xerar espazos de participación, e nós somos un deles, hai moitas máis fórmulas. A primeira delas é unha cousa que detectamos, que é moitas veces, sobre todo no exercicio de determinadas competencias por parte das administracións públicas, o criterio técnico tende a diluirse dentro do discurso político. E, ainda que é evidente que cando falamos de lingua falamos tamén de política, non hai que confundir político con politizado. E entón, o discurso debería de integrar o criterio técnico, non deixalo un pouco de man. E isto creo que se consigue, a asociación que consigue, aínda que o responsable político é quen toma a última decisión co seu voto na Asamblea, coa participación activa dos servizos de normalización nas Asambleas. É dicir, toda a actividade da asociación está planificada e executada polas técnicas de normalización lingüística, que en moitos outros foros nas administracións públicas voto non teñen, voz depende das circunstancias, e creemos que é primordial porque, evidentemente, quen coñece o contexto lingüístico do concello no que se traballa son os servizos de normalización. Esta sería a primeira parte. Evidentemente hai participación tamén coa multilateralidade que hai entre os concellos, é dicir, hai concellos grandes, concellos pequenos, concellos medianos, e digamos que a toma de decisións faise conxuntamente tendo en conta o que trasladan os servizos de normalización. E esta participación que temos a nivel interno tamén se verte despois ao tipo de accións normalizadoras que se fan. É dicir, os proxectos colaborativos, que son un pouco a bandeira da entidade, teñen varias premisas. A principal delas é que as actividades, as accións que se fan, teñen que implicar necesariamente a utilización, o uso activo da lingua polos usuarios. É dicir, habitual que polas administracións moito máis jerarquizadas por outra parte se propoñan actividades ou espectáculos que están en lingua galega, pero digamos que se aproveita un pouco a circunstancia da acción normalizadora para programar e caer dentro dun pouco da cuestión cultural, e non se debe de confundir unha actividade cultural, por moito que evidentemente teña que estar en lingua galega porque hai que poñer a disposición da xente cultura en galego, co que é unha actividade de normalización. Entón, as nosas actividades necesariamente teñen que implicar un uso activo da lingua polos participantes. E hai unha segunda premisa que é moi interesante, que dase en maior ou menor medida dentro dos proxectos, que é que os propios usuarios se convirten en axentes normalizadores. E isto, por exemplo, é moi salientable co proxecto de Youtubeiras. Quer dicir, houbo xente que sacaba contido digital en castelán, que a través do proxecto se animou a facelo en galego, ao mesmo tempo, cando está publicando o contido digital que sexa, está actuando como axente normalizador. E o mesmo pasa, por exemplo, coas familias cando veñen ao apego, por exemplo, que as familias, non só as crianzas, as familias teñen que interactuar en galego durante a sesión, non? E, bueno,
digamos que esas crianzas que se relacionan aí e que forman unha especie de comunidade cando están na actividade, si manteñen o contacto, é dicir, crean rede de falantes, que tamén é algo que se consigue a través dos proxectos, manteñen a súa comunicación en lingua galega. Entón, esas son premisas que se alcanzan necesariamente a través da participación. E, ademais, engadiría unha terceira, que está, quizás non se utiliza demasiado en xeral nas políticas públicas, a avaliación de resultados e dos datos que se obteñen podría ser máis eficaz, é dicir, sempre valoramos se funcionou unha actividade ou non, e ás veces foi moita xente, ou foi pouca, ou non. Eso non di nada da eficacia, porque se vai moita xente ou pouca xente e o aproveita, como, mira, hoxe non temos o salón cheo, pero seguro que o aproveita moitísima xente, ou está cheo e a xente vai e son convidados de pedra, non nos sirve de nada. A través da participación, na nosa entidade, o que conseguimos é facer unha avaliación de resultados e a obtención de datos mellor, porque cara adentro poñemos as ideas en común, pois, no teu contexto lingüístico, na Coruña, por exemplo, o contexto lingüístico do cos falantes é totalmente diferente do que podemos ter en Carballo, do que pode haber en Rois. Esta actividade funciona desta maneira, pois a nós sí, en Carballo funciona, na Coruña non funciona, como podemos ir axustando os distintos proxectos para que se adapten a eses contextos. E despois tamén, cando ti xeras un clima participativo nas actividades, tamén é máis sinxelo que os propios usuarios che trasladen isto está funcionando, isto non está funcionando, aquí pásame este problema co meu fillo porque non consigo que tal. Bueno, eso permítenos recoller unha información que tamén nos permite lanzar propostas despois, porque coincidimos en que, ou eu coincido plenamente, que xa vivimos unha etapa na que tuvemos que crear discurso reivindicativo alrededor da lingua, e agora o que temos é que ver como poñemos en práctica, vaya a redundancia, accións prácticas que poidamos executar, que teñan calado e funcionen, que non necesariamente pasan por investir un montón de diñeiro. Entón, bueno, nos funcionamos así, compartimos recursos, evitamos duplicidades e facemos un traballo máis ou menos transversal, evidentemente, dentro dos concellos que son socios de momento, en todo o país. Se vos parece, fagovos, seguro que algún xa coñecedes os proxectos, pero falovos dos 4 proxectos estrela que temos, que son os colaborativos, temos algún máis, que son proxectos propios, simplemente para que vexades como funcionan, e creo que con estas premisas poden ser replicables tanto por outras administracións públicas como por asociacións que teñen sempre esa idea de o que dicías ti, non? Pois o galego ten que vehicular as actividades sin que moitas veces ao mellor sexa o porqué en sí mesmo, non? Pero iso ten que estar aí. E o primeiro é o noso cabalo de batalla, creo que por lo menos o que máis está en boca da xente é o apego que se fai nos concellos, que se fai moitos concellos que son socios da lingua, perdón, e son programas para familias con crianzas ata os 6 anos. O sea, non hai que confundir, o programa non é para os nenos, é para as familias. Iso implica que as familias teñen que facer o uso activo da lingua coas súas crianzas, aínda que fora falan castelán. E aquí faise unha entrevista inicial e valoran os perfis de moita xente, porque, insisto, hai contextos lingüísticos moi distintos. Hai xente que fala galego cos seus fillos, pero quere reforzalo porque van á escola e teñen medo que o perdan. Hai pais que lle falaban a eles galego, pero eles xa están nun contexto no que lle falan castelán aos fillos e queren recuperalo, e hai contextos de pais castelán falantes que queren que os seus fillos teñan contacto, e eles mesmos ter un contacto coa lingua. E aquí isto contribúe a remover esa cousa de é que galego van a aprender igual. Entón, bueno, é unha actividade que está funcionando moito, que se adapta moi ben aos contextos, que é unha cousa que é moi importante, que ás veces facemos política lingüística para todo o país como se todo o país estuvera na mesma circunstancia, e non ten nada que ver unha cousa coa outra, absolutamente. O segundo proxecto que temos é o Youtubeiras, aquí vai dirixido a persoas de máis de 16 anos, se non me equivoco, sí, e que crean contido digital. Vai dirixido a todo o mundo, pero esencialmente vai dirixido á mocidade. E aquí era onde entra en xogo esa premisa que falábamos, non? De como o propio usuario que participa
que decide crear contido en galego, a mellor xa o creaba en castelán, o creaba noutra lingua, decide crealo en galego, ademais actúa como axente normalizador porque é un exemplo para as demais persoas. O terceiro sería o Club de Debate, vai dirixido a público mozo que está na secundaria ou no bacharelato, ademais de facer algo moi necesario que é traballar as habilidades de oratoria, pensamento crítico, expresión en galego, colócanos xa noutro contexto lingüístico distinto, non? Pois mellorar a autoestima lingüística porque nos sirve para utilizamos a lingua nun contexto máis culto, máis académico, sírvenos para liderar e tamén axuda a que os rapaces creen esta rede de falantes. Pasábanos moitas veces que os rapaces salen do seu concello e van a outro, e eu recordaba que a min que nunca me pasara de coñecer outros galegofalantes de outras zonas de Galicia, así que falaran moi distinto hasta que fun aos estudios superiores. Entón, enriquece moito tamén e axuda a crear conciencia lingüística nos rapaces, que eu creo que se conseguimos crear conciencia lingüística a través das actividades e das accións normalizadoras, xa máis da metade do camiño está feito. E en cuarto lugar temos o Enreguéifate, que é para un público, aquí é para un público extenso, tamén hai moitísima mocidade e trabállase desde a oralidade tradicional. Como vedes, os públicos son máis parecidos, pero traballamos todos os contextos lingüísticos, desde o máis humorístico ao máis académico ás novas tecnoloxías, ademais en ámbitos que son bastante sensibles á desgaleguización, mocidade, lecer, novas tecnoloxías, etc. E destos, eu penso que estas premisas nos poden servir para implementalos noutro tipo de actividades en outras asociacións, polas propias administracións públicas, etc. E vou car medidas antes de que me pase do tempo, que dixen que non me iba a pasar e ao final vou me pasar. Algúnas son un pouco máis abstratas, xa fun debullando un pouco a raíz de falar de como funciona a asociación, e eu creo que a primeira e é moi importante é que as institucións xa en algún momento sexan conscientes de que sí son capaces desde a súa institucionalidade de crear foros ou de crear espazos de participación para a xente, tanto para outras administracións, tanto para asociacións, tanto para a cidadanía. E o exemplo, isto é un exemplo, pero hai as comisións de normalización son outro exemplo, e hai concellos que teñen consellos locais de normalización ou a nosa propia entidade que non deixa de funcionar da mesma maneira. Entón, creo que a través da participación vai ser moito máis fácil chegar á xente, baixar do discurso a ir á execución e, ademais, que as propias persoas se sintan partícipes do proceso de normalización, que é unha cousa que é moi importante. Despois, como segunda medida, falaba, isto é xenérica, é apostar polo asociacionismo, porque a verdade é que este ano eu descubrín que nas asociacións, a raíz do ano que se dedica ás cantareiras, que as propias asociacións, que para min son un pouco as herdeiras da comunidade tradicional, funcionan tamén como axentes normalizadores. Que pasa? Que moitas veces non son conscientes de que iso é así. Tamén facer un traballo con esas asociacións culturais, deportivas, de todo tipo, que sexan conscientes de que tamén están facendo ese traballo e se recoñezan a sí mesmas, tamén é importante. Despois, como xa temos falado co Consello da Cultura, e precisamente polos datos que se recollen nestes procesos participativos somos coñecedores de que hai moitísima demanda de produto en galego para a mocidade, para a xente nova, incluso para a xente adulta, pero sobre todo para estes sectores que son máis delicados, temos que ser capaces de poñer en contacto esas necesidades co tecido empresarial, porque producir en galego non só é necesario, senón que ademais é viable e pódese facer. E cuarta, quinta, xa vou, que son as últimas, falouse aquí, e a min pareceme moi interesante, desde a nosa asociación non se fai, pero sí que xa se fixeron moitos proxectos en varios concellos ao longo dos anos, con experiencias moi enriquecedoras, que son os acollementos lingüísticos para persoas migrantes, tanto de dentro como de fora do Estado. E son moi agradecidas
porque falaba pola mañá coa técnica de normalización do Concello, que de entrada moitas veces non, hasta que chegan aquí e ven o panorama, non son non teñen interiorizados os prexuicios da sociedade galega en canto ás linguas, non? E nos pasábanos, por exemplo, en Carballo houve un grupo de senegaleses, creo que eran senegaleses, sí, e son xente que está nun contexto lingüístico, ou vende un contexto lingüístico, no que máis alá da lingua colonial, non? E conviven moitísimas linguas, pero moitísimas, e conviven con certa naturalidade, entón non lles extraña, non hai ese problema. E son moi agradecidos e hai un filón grande aí. E despois, isto xa é a guinda do pastel, hai outras iniciativas que xa se están levando a cabo e aquí tamén poderían entrar non só persoas migrantes, senón persoas castelán falantes, non? E que son como clases de conversa, non? Isto xa se facía hai moitos anos, cando eu estudiaba aquí, ibas aí a un bar a falar inglés se querías, pois ese formato que é moi práctico, que non custa nada, funciona moi ben incluso para xente de aquí. Por exemplo, hai funcionarios no Concello que traballan todos os días en galego que teñen certas dificultades con lanzarse a falar. E a oralidade parece que sempre costa un pouquiño máis, non? Cando ti vas cambiar de lingua. Bueno, pois esta pode ser unha boa forma, sinxela, e xa se está facendo e as experiencias son boas para traballar a oralidade, que é imprescindible e este ano quedounos clarísimo a todas. Pouco máis, queda moito traballo, pero creo que temos un horizonte bo, práctico e que está dando resultados, que temos que seguir traballando para melloralo e pouco máis. Gracias. Moitísimas grazas, Ramón. Estou segura que moitas das ideas que propuxestes iría máis tipos. Despois, seguramente, algunha persoa do público lle apetecerá comentala con vosco. E imos xa coa terceira persoa que está nesta mesa, que é Ana Ojea, que é profesora de secundaria e coordinadora da rede educativa de apoio LGBTIQ+ de Galiza, e que é un placer tela connosco, porque aparte teño que decir que tanto Loli Vilavedra como a min tiñamos moito interese porque houvese alguén representando os colectivos LGBTIQ+ e que nos costou moitísimo. Entón, bueno, para nós é unha alegría que esteas connosco, Ana. Moitas gracias. Moitas grazas a ti, Monse, e, por suposto, moitas grazas ao Consello por convidarme a falar hoxe aquí. Bueno, para min é a verdade que é unha responsabilidade moi grande ter que falar en nome do asociacionismo LGBT galego. Realmente, eu son coordinadora, presidenta dunha asociación concreta, da que falo moito en moitos foros, pero, bueno, xa vos digo que é unha responsabilidade moi grande. Entón, o plantexamento que teño, que traio hoxe aquí, é, por unha banda, primeiro, fixen un achegamento moi superficial, tamén é certo, ás asociacións galegas, cun pequeno cuestionario preguntando a persoas de outras asociacións, que contestaron concretamente 9 asociacións, un pouco sobre o uso do galego nas súas vidas e nas súas asociacións. Entón, teño nada, son 4 datos que me parecen importantes e son relevantes, penso, coñecer para un pouco saber cal é o estado da cuestión. E tamén porque non existen datos, non existe ningún dato ao respecto. Eso tamén é algo moi importante. Cando se fan enquisas, cando se fai calquer estudo do uso da lingua, como moito se desagrega por xénero. Home e muller, dicir, sempre dun xeito binario, pero non se incorpora ningunha outra variable que teña que ver, neste caso, coa orientación sexual ou coa identidade de xénero, non? Entón, bueno, isto xa é unha primeira proposta sen querer facela, xa acabo de facer unha. Entón, cousas que penso que son importantes coñecer do mundo do asociacionismo LGBT.
O eido das asociacións fundamentalmente é urbano. Polo tanto, como ben acaba de dicir agora mesmo Manuel, Ramón, perdón, ten unhas características moi concretas e diferentes respecto ao rural, vale? Polo tanto, despois farei neste sentido unhas propostas concretas respecto ao rural. Na lingua de uso interno, nas asociacións, é dicir, nas reunións e nas asambleas, este dato a min sorprendeume moitísimo, porque se utiliza maioritariamente o castelán. Por que me sorprendeu tanto? Pois porque na nosa asociación, que está composta por docentes, a nosa asociación, bueno, é unha asociación non identitaria, no sentido de que o único que nos une a todas as persoas que formamos parte da asociación é que somos docentes, desde infantil, primaria, secundaria, universidade e incluso educadores e educadoras de ámbitos non regrados. Eso é o que nos une. E despois, por suposto, nos une a defensa dos dereitos humanos de todas as persoas, concretamente das mulleres e das disidencias sexuais. A nosa lingua exclusiva de uso interno é o galego. Entón, este foi un dato que a min personalmente sorprendeume moitísimo. Ben, respecto á lingua de uso público, é dicir, en actividades dirixidas á xente, redes sociais, medios de comunicación, comunicación con outras entidades LGBT, comunicacións co eido político ou institucional, intervencións públicas no ámbito do ensino e en contornas lúdicas, como pode ser calquera festa ou incluso as celebracións do orgullo, a lingua de uso maioritariamente é o galego. Vale? E logo xa, falando xa por outra banda, algo xa que ten que ver co persoal. Como utilizamos no persoal a lingua? Bueno, pois aquí eu non son experta, eu son profesora de secundaria de debuxo, eso xa o sabe Monse, que xa yo dixen o día do convite. Eu non son experta nin en linguas, nin en socioloxía da lingua, non sei cal pode ser os motivos, pero, bueno, podo imaginalos. A lingua de uso persoal, tanto no ligue como nas aplicacións de ligues, múltiples aplicacións, ou encontros sexuais ou cos vínculos sexoafectivos, es dicir, parellas e demais, é maioritariamente o castelán. É tamén coa lingua familiar consanguínea, é a lingua familiar consanguínea, vale? Maioritariamente o castelán, pero non tanto coas familias elexidas, que aí sí que é un uso moito máis equilibrado. Utilízase máis ou menos case a partes iguais, tanto o galego como o castelán, nas familias elexidas. Vale? Entón, bueno, partindo destes datos, que poden darnos así un poquinho unha idea da cuestión, gustaríame comezar facendo unha pequena introducción de cousas que penso que nos unen, que unen a lingua, porque penso que aí é onde está a clave de todo, na unión, vale? Na unión e na comunidade. Estamos falando, de participación comunitaria, pois iso inevitablemente leva consigo a unión. E nos unen concretamente, pois, determinadas, neste caso eu fixen 3 bloques, desigualdades. E podemos atopar certos paralelismos nas desigualdades da lingua galega e nas desigualdades que sufrimos as persoas do colectivo LGBT, IQA+, que vou dicir LGBT, ou incluso podo dicir queer para resumir e falar, digamos, máis rápido, vale? En primeiro lugar, temos unha lingua, e somos un colectivo minorizade. É dicir, a nosa lingua, a lingua galega, sufre marxinación, vale? E persecución. E formamos parte dun grupo social que pasoulle exactamente o mesmo, síguelle pasando o mesmo, a lingua tamén, e que, ademais, foi privado dos seus dereitos. Por outra banda, temos unha lingua e somos un colectivo estigmatizade. A lingua ten múltiples estigmas, presuizos, hai xente que aínda pensa que é unha lingua rural, de persoas incultas, que non sirve para cousas importantes como pode ser o Janus dos médicos ou as médicas, non? Ben, no caso do colectivo, pois
existen múltiples estigmas, pero múltiples. Pero, bueno, podemos resumirlo, por exemplo, en que somos un grupo social perverso, vicioso, hipersexualizado, vale? Segundo as últimas noticias que teño da extrema dereita española, facemos orgías o día do orgullo, non sei se coñecedes algunha manifestación de orgullo onde se faga unha orgía, avisádeme un pouco por curiosidade, non? Porque son unha persoa bastante curiosa, eu non coñezo ninguna, levo 30 anos, porque eu sí que eu non son nova como ela, eu xa teño 50, e levo máis de 30 anos indo a manifestación de orgullo, eu nunca atopei unha orgía, pero bueno. En este caso, por suposto, pois, bueno, aínda existen as discriminacións e somos obxectivo de violencias. E, lamentablemente, cada vez máis. E, por último, a terceira cuestión que penso que compartimos é a invisibilización. A exclusión social no uso. Por exemplo, unha das cousas... Aquí tamén poderíamos poñer centos probablemente de exemplos, pero, bueno, unha cousa como moi cotiá para min, non? É encender calquera plataforma de streaming audiovisual e querer buscar subtítulos en galego. É prácticamente imposible de atopar. Vale, nin sequera en Filmin, que é catalana, bueno, de orixe catalán. Nada, imposible. Hai pequenas, hai pouco que eu non coñecía, igual que ti falaches do exemplo de medicina da UCC do 2019, o que pasou en IKEA, que loitaron para que IKEA cambiara tal. Ben, pois, eso é algo que, como sabedes e ben sabemos, pois é algo que está todavía aí presente constantemente, non? Outro exemplo que podemos falar de invisibilización no meu eido, no meu ámbito de traballo, por exemplo, na educación, a invisibilización absoluta nos libros de texto. Vale? Non existimos, seguimos sin existir. Nin sequera despois de 20 anos, porque levamos 20 anos, como ben sabemos, que ademais o celebramos este ano, 20 anos de matrimonio igualitario e aínda non existe ni un solo libro de texto onde apareza unha familia diversa. Unha familia de dúas nais, de dous pais, 20 anos despois, é dicir, temos aí xa familias de moito recorrido, con fillos, fillas, filles, que siguen sen verse reflexadas nos propios libros de texto. E, por suposto, xa, as persoas adultas, pois moito menos. E incluso na Wikipedia. Na Wikipedia somos e seguimos sendo invisibles. Ben, tendo en conta estas, digamos, desigualdades que compartimos, vou falar das medidas. Das medidas que pensei. Teño 3 grupos, pero son moitas. Bueno, son tantas que, bueno, podría estar aquí falando moitísimo tempo. E non vou falar así como en plan xeral. Se falara do ensino exclusivamente, bueno, estaría aquí 4 horas falando directamente, non? Pero, bueno. Entón, unha cousa que facemos moito no colectivo, nos activistas LGBT, é apropiarnos de cousas. Normalmente nos apropiamos dos insultos para neutralizalos, vale? Eu, neste caso, non vou apropiarme de ningún insulto, todavía, non sei, o mellor queda moita tarde por diante. Entón, o que sí vou facer é apropiarme de 3 títulos de 3 libros que me parecen, bueno, pois evocadores, me parecen importantes, me parecen, bueno, axeitados, non? Para falar destas como de 3 grupos de propostas. Vale, en primeiro lugar é un título, non ten nada que ver, o sea, isto é simplemente que ollen o título e xa, non ten nada que ver cos libros. Ou sí. Valentina Formoso escribiu un libro que se titula Do estigma á estima. Non sei se o coñecedes. Sí. Non sei como está, non o lín, Logo falamos del se queredes. Vale. Partindo dese estigma e intentando transformalo en estima, unha das propostas precisamente que parece que fixo Valentina foi desprexuizar a sociedade. E penso que isto é unha das cuestións máis importantes.
é agora máis difíciles. É máis difícil agora despresuizar a xente que hai 8 anos, que foi cando empezamos a traballar estas cuestións no ensino de xeito xa moito máis intenso, desde fai 5, por exemplo, coa rede, que é o tempo que temos de existencia, de vida. Despresuizar a sociedade galega mudando o imaginario social, tanto das persoas galegofalantes como das persoas do colectivo LGBT. E non esquecer nunca, no ámbito no que estemos traballando, no ámbito calquera ámbito da vida, que estamos en todas partes. Cando escoitedes algo de «Ai, non, aquí non temos deso». Mentira, hai en todas partes, vale? En todas partes. É unha simple cuestión de estatística. É máis, nos ambientes e en espazos onde se move a mocidade, moitísimo máis. Estamos falando de porcentaxes de 25% da poboación moza actual, con datos así como tamén moi por enriba, porque non hai, xa vos digo que non existen eses datos, non? Polo tanto, pensamos que mudar ese imaginario social é fundamental. En segundo lugar, fomentar o asociacionismo LGBT rural. Eso é algo importantísimo para seguir mantendo, digamos, no seu propio, que poidan desenvolverse no seu propio lugar de nacemento moitas ou a meirande maioría de persoas galegofalantes nativas. Entón, aí temos moitísimos exemplos en Galicia. Un que é un exemplo galego enorme e a nivel estatal incluso, que é o agroqueer da Ulloa. O sea, o agroqueer, de feito, morreu de éxito o agroqueer. Están agora intentando frear un pouco e dicir temos que baixar revolucións porque aquelo era xa unha invasión. O sea, Monterroso xa quedaba completamente, non sei, invadido de arcoíris. Entón, aí temos un gran referente, máis un referente que está traballando sempre coa veciñanza do pobo de Monterroso, que están agora mesmo super implicados na plataforma Ulloa Viva contra Altri, é dicir, que é un colectivo que se move moitísimo e que está moi implicado en moitas cuestións. Como diría... Cando viña de Vigo, son de Vigo, vivo en Vigo, cando viña no coche, viña escoitando Marimondra, non sei se coñecedes a Mondra, entón hai unha frase dentro da súa canción que dicía máis queer no rural. Pois eu vou citar a Mondra. Por suposto, precisamos máis queer, xa estou índome de tempo, que está acaba de avisar o meu temporizador. Máis queer no rural, por favor, xa, ademais. Temos un montón de asociacións, temos asociacións que están aí desde fai moitos anos, como Gotas en Ribadumia, como Transmiño na Guarda, como Mestas en Cedeira, que acaban de empezar hace nada, levan meses traballando, pero aí están, e sobre todo para evitar o sexilio. Non sei se coñecedes este concepto, o sexilio ten que ver co exilio, o exilio normalmente cara ás cidades ou incluso cara fora de Galicia de persoas do colectivo LGBT que non poden desenvolverse por culpa da discriminación, das violencias, etc. Non poden desenvolverse no seu lugar de nacemento e teñen que exiliarse a outro lugar. Entón, o sexilio, neste sentido, é un problema moi grande a nivel rural e debemos de intentar evitalo todo o posible. Por suposto, os referentes. Precisamos recuperar a memoria. Eso pasa en todo, como ben sabemos, a nivel cultural, a nivel político, a nivel todo, a nivel lingüístico. Pero neste sentido tamén precisamos, tanto a nivel lingüístico, repito, como a nivel do colectivo LGBT, referentes da historia LGBT galegas e galegos. Aquí está facendo un traballo impresionante, maravilloso, Avante LGBT Pontevedra, Pinto Maragota, Memoria Diversa, Eva Mejuto.
fundamentalmente. Está traballando muchísimo nesta cuestión, que é importantísimo porque sen memoria non somos ninguén e non temos futuro, ademais. Ben, isto xa é algo que ten que ver co meu traballo. Traballar por un sistema educativo inclusivo, vale, que teña en conta todas as realidades. Non podemos seguir así. A Consellería de Educación non o entende, non o quere entender. Por iso existe esta asociación, por iso fixemos esta asociación. Porque se non somos o profesorado o que damos o primeiro paso, sobre todo no ámbito de secundaria primaria infantil, na universidade, por suposto, a xencia que ten o alumnado é fundamental e importantísima, vale? Pero noutros niveis non. Entón, temos que dar ese paso, decidimos dar ese paso, e, bueno, xa somos agora mesmo 180, máis de 180, así que, bueno, que non está nada mal. E, por suposto, para que estén íntimamente, ten que estar e debería estar íntimamente ligado cos equipos de normalización lingüística dos centros educativos, que lamentablemente moitas veces non están. Na propia rede hai profesorado que pertence aos dous grupos, normalmente profesorado de galego, o cal funciona superben. Entón, as actividades tanto de diversidade, igualdade e normalización lingüística están, digamos, todas según, o sea, teñen as tres cuestións en conta sempre. Vale? Políticas públicas. Políticas públicas. O sea, a Xunta desaparecida. Xa está. Conselleira de Educación, desaparecida. A Lei 2/2014, que sempre, bueno, a Xunta de Galicia sempre se pon un pouquiño a medalla de ser a primeira lei LGBT do Estado español. Sí, é verdade, foi a primeira. Uns meses despois foi a catalana a segunda. Pero de que nos sirve se non se aplica? É un papel mollado, aí, un papel. Podemos metelo nun caixón, se non a utilizamos, se non aplicamos e non se está aplicando. Polo tanto, as administracións públicas ten aí un traballo importantísimo. Bueno, e se non, pois, por suposto, os concellos. Os concellos, neste caso, son importantísimos porque son os que están ao lado da xente. Como ben dicías antes, con asociacións vecinais, etcétera, e aí temos un traballo moi importante, polo tanto, aí os concellos son fundamentais. Este ano, por primeira vez, o Concello de Ribadavia fixo a súa primeira festa de orgullo. Por primeira vez, 2025. Cando, se non me falla a memoria, o primeiro orgullo no Estado español foi no 77, creo que en Barcelona. En Galicia penso que foi no 82, creo, en Vigo. Bueno, pois imagina de todos os anos que tiveron que pasar para que Ribadavia fixera o seu primeiro orgullo. Pero, pois maravilla, menos es nada, non? Ben, segundo título de libro que roubo, Alianzas rebeldes. Temos que aliarnos. As aliadas e os aliados e as aliades son sempre benvidos e benvidas e benvides. Precisamos alianzas. Xa está. Isto é algo necesario, imprescindible, fundamental para fortalecer lazos, para crear comunidade, para fomentar incluso tamén espazos como poden ser os centros sociais. Vale, en Vigo temos un exemplo como, por exemplo, a Desviada, que é un centro social que está funcionando moitísimo. Crear espazos seguros. Fora de tempo, sí, xa estou. Xa, crear espazos seguros. Xa dicía eu que tiña moita cousa aquí, por propoñer. Non, disculpa ti. Que máis? E por último, o feminismo queer é para todo o mundo, que é un libro de Gracia Trujillo. A teoría queer, esa palabra tan demonizada agora mesmo, tan descoñecida, precisamente. Penso que moita xente que a demoniza é porque non a coñece. Eu propoño que temos que queerizar o mundo. Vale? O termo queer, tanto no activismo como na academia, moitas veces se converte en verbo, que é queerizar. E temos que queerizar o sistema. E cando falamos de queerizar o sistema, significa desenvolver ferramentas reivindicativas, significa querer mudar o sistema. Vale, e aquí xa remato moi rápido porque penso que un xeito maravilloso de queerizar a lingua galega sería o uso da linguaxe non binaria.
A linguaxe non binaria é algo que está aí case nacendo, vale? E aí pois teño que nomear sí ou sí a Né Barros, a Carla Míguez e a Artemis López, porque están facendo un traballo tanto nas redes sociais e no mundo digital como na academia, porque neste caso están na Universidade de Vigo, facendo un traballo impresionante e maravilloso por desafiar a norma. E penso que desafiar a norma é a proposta máis importante. Perdoade que me pasara de tempo, graciñas. Pois moitísimas grazas pola calidade e a riqueza. Estou segura que xa se despertaron moitas cousas nas cabezas e que na segunda parte teremos tempo para debatir, para seguir tirando destes fíos que nos colocastes. Estamos 5 minutos xa fora do tempo da pausa. Imos parar, pero non sei se hai alguén que teña como algunha dúbida moi concreta. Van a seguir estando aquí, pero como algo que lle gustaría puntualizar, preguntar a estas tres persoas, ou deixamos xa para... Teñen jana do café. Sí, non? Genial, vale, pois vamos a parar e ao cuarto retomamos xa ca fila cero a parte de debate. Quitade as cousas da primeira ringleira de cadeiras porque así imos recolocar. Vale, ata agora.
algún sitio. Unha Dime. revista e unhos libros para estudiar. Pois aquí. Ponos aí e logo cando che toque falar, pois... Genial, pois imos retomar, se vos parece, a segunda parte, con estes 10 minutiños aí que levamos de retraso, pero agora meténdolle tamén axilidade con estas participantes da fila cero. Xa vedes que muda un poquinho a disposición e muda tamén a encomenda, que sigue sendo en clave propositiva, pero un poquinho máis breve ainda, non? 5 minutiños por persoa para que nos dé tempo despois de abrir e seguir a conversa co público. Así que, nada, Monse. Vale, boa tarde de novo a todas e a todos. Despois da sesión tan rica que tivemos na mesa, non? Pois imos levar a cabo o que chamamos a fila cero, unha fila cero tamén moi peculiar, porque como se dixo na presentación, pois esta é a mesa do derradeiro foro que hai como tal, e de alguna maneira pois fomos recollendo os fíos que se foron perdendo noutras das mesas. Facer tamén, falaba agora coas compañeiras, pois unha fila cero de participación comunitaria era especialmente complexo e, ademais, por desgraza e cuestións de última hora, pois Lucía Rodríguez, que representaba a Asociación Veciñal A Xuntanza do barrio de San Pedro, de aquí de Santiago, pois non vai poder estar connosco, pero seguro que as propostas das outras participantes desta fila cero pois son tamén igualmente enriquecedoras. Vai comezar Esther Martínez, que é a presidenta da Federación de AMPAs de Compostela, porque nos parecía que o mundo das AMPAs, das actividades de lecer para mozas e mozos, pois quedara tamén un pouquiño escurecido. Moitas grazas, Esther, por estar aquí. Boa tarde, vou intentar ser breve. Eu son a presidenta dunha federación que reúne neste momento a 77 AMPAs de centros públicos, tanto escolas infantís como CPIs, CEIPs, IES, conservatorios, centros de educación especial. Son AMPAs en este momento de 27 concellos galegos. Estamos confederadas en AMPAs galegas, que é a confederación de AMPAs máis grande que hai, que reúne máis de 400 AMPAs. E as propostas que traio son algunhas das que están en un documento que AMPAs Galegas fixo público e que aprobamos en AMPAs Galegas para o uso do galego nas AMPAs, nas federacións e na confederación. Bueno, presento vos tres, ali en ese documento hai máis, pero estas as traballei un poquinho máis. A primeira chameille Transmitindo en Galego e concrétase en promover que as AMPAs nas súas asambleas aproben que o galego sexa a lingua cotiá na asociación. En primeiro lugar, tanto nos documentos oficiais que empreguen, es decir, estatutos, convocatorias de asambleas, actas, libro de socias, etc., que todas as súas comunicacións, tanto internas con familias, con inspección, con centro educativo, se xan en galego, e que tamén sexa a lingua que empreguen nas súas redes sociais, que maioritariamente agora as AMPAs pois todas teñen unha página web ou unha entrada en Instagram, non? E tamén promover que empreguen a lingua galega no desenvolvemento como lingua vehicular nas asambleas, non? Isto teria que ser acordado en asamblea, non todas as AMPAs son iguais, porque a comunidade educativa que teñen ao lado, que as amparas son diferentes, non? A nivel de usos lingüísticos, e hai moita heteroxeneidade, entón tamén entendemos isto como un proceso progresivo, non? Pois o mellor un AMPA pode aprobar que os textos sexan en galego, porque, bueno, é unha maneira tamén de poñer en valor que o galego vale para procedementos administrativos, pero o mellor costa máis, pois, pretender o mellor que sexa pois a lingua utilizada, única lingua vehicular, non? Pero, bueno, é certo que hai que facer pedagogía, é o que nos decimos ás directivas, non? Que hai que tamén saber construir e saber, bueno, pois, achegarse ás familias que son socias
para facerlles ver que tamén temos un papel e unha responsabilidade en sacar a lingua galega de onde está, porque tamén os centros escolares son espacios de castellanización e nos temos, polo tanto, algo que facer para revertilo. A segunda proposta chamaille o galego en xogo e precisamente era na línea que comentaba Monse. Como sabedes, as AMPAs dos centros, especialmente de infantil e primaria, son as que organizan as actividades extraescolares de horario de tarde e a nosa proposta é que a asamblea da AMPA, que é onde se toman as decisións sobre estas actividades que logo van aprobadas no plan xeral anual, pois que estas actividades sexan feitas en galego, es dicir, que as AMPAs contraten empresas ou autónomos, que normalmente como nos movemos, que empreguen o galego como lingua vehicular. É unha maneira de poñer en valor que o galego sirve para xogar, para relacionarse con cativos e cativas da miña idade e de outras, e porque monitorados son modelos e referentes para os cativos e cativas, como é un mestre tamén o é o profe de judo ou o profe de patinaxe ou de pintura. Entón, é unha decisión que ten que tomarse asambleariamente, pero que podería supoñer un espazo do uso do galego que está castellanizado tamén. E a terceira que traio un consello en galego, que precisamente en casi todos os consellos escolares, que é un dos órganos de goberno dos centros escolares, hai un representante da AMPA, nos centros escolares pequenos non, pero nos de máis de 8 unidades todos teñen, a través deste representante que se aprobe que todas as comunicacións e toda a documentación do Consello Escolar sexa en galego, non o é en todos, aínda que tamén existe esa cultura, e tamén instar a que as actividades extraescolares que organiza o centro, non as da AMPA, senón as que se organizan en horario lectivo, que ás veces son a través tamén de persoal de ONGs que veñen aos centros ou saídas que se fan, que tamén se fagan en lingua galega. Son 3 propostas que van, unha enfocada máis a socias, como é a primeira, outra enfocada ao uso co alumnado e outra enfocada máis a tomar conciencia en un órgano colexiado onde están representados e representadas os distintos estamentos, profesorado, o concello e o alumnado. Non sei se ben. Perfecta. Vale, moi ben. E logo, se queredes, seguimos falando. Moitísimas grazas, Esther, por propostas tan concretas, ademais, pero tan amplas ao mesmo tempo e por axustarte o tempo. Temos agora con nos a Francisco Javier León Jiménez, que é o técnico de discriminación do programa Igual Trato da Fundación Secretaria do Gitano de Galicia. Moitas grazas, Javier, por estar hoxe con nos. Moitas grazas. Antes de centrarme nas propostas, gustaríame dar un pouco de contexto, porque creo que no noso caso é moi importante entender dende que punto partimos. Entón, vou intentar ser breve, pero sí que considero que é importante esta puntualización, porque probablemente resolva algunhas preguntas que poden chegar despois. E é que hai que entender que a lingua dun pobo, e isto creo que todo o mundo o comprende na que está nesta sala, é un dos principais criterios de identidade na súa definición social e constitúe un dos principais eixes estruturados da cultura. Neste caso, o pobo xitano tamén ten o seu propio idioma, aínda que xa está en perigo de extinción, que é o caló, que é a mestura do romaní co castelán. É dende esta perspectiva da que debemos partir para entender a razón pola que os xitanos, na súa maioría, non falan galego. Ata ben entrado o século XX, os xitanos foron perseguidos tanto pola súa forma de vestir, pola súa forma de bailar, de falar, pola súa forma de existir. En definitiva, pola súa forma de ser, pola súa cultura. Isto fai que, aínda que o galego tamén era unha lingua minorizada, era, da mesma maneira que os demais idiomas, unha ameaza para manter a propia cultura xitana. Ademais, tendo en conta que o galego tamén, a estar perseguido, digamos que isto suporía unha dificultade máis. Non he podido evitar sentirme completamente compartindo a visión de Ana Ojea, porque remítome completamente a súas palabras, porque nós estamos na mesma situación. Ti falabas do 20 aniversario do matrimonio homosexual,
este ano é o 600 aniversario da chegada do pobo xitán a España e seguimos sendo invisibilizados. O que eu chamo os xitanos invisibles, non? Porque o ideario colectivo sempre é o xitano que ten a palabra reyerta, clan, roubo, etc. Entón, desde este punto de vista, temos que entender a importancia de por que as persoas xitanas non falan galego. Agora que temos isto en perspectiva, sí que gustaríame traer as propostas. Como propostas traemos, por unha banda, a heteroxeneidade cultural e a representación das diferentes culturas que hai en Galicia. Un destas formas sería as relacións cos actos que se realicen o 8 de abril, que é o Día do Pobo Xitano, que non sei se o coñecíades, ou, por exemplo, como falaba antes, coa conmemoración dos 600 anos. Acercarse á cultura xitana por parte das administracións públicas do entorno social en xeral, en galego, faría moito máis fácil a incorporación do idioma do galego por parte da poboación xitana. É dicir, se vexo que asumen a miña cultura, a representan e, ademais, a expón ao mundo, e encima o fan a galego, é moito máis fácil que eu, como persona xitana, entendo o galego como unha perspectiva amiga. E, por outra banda, que a nos parece o máis importante, a nosa opinión, sería a implementación real nos currículums dos centros educativos da historia do pobo xitano. Se nos centros educativos, de forma obrigatoria, se explica a historia do pobo xitano en galego, sería moito máis fácil que a poboación xitana fomente o seu uso de maneira interna. Ainda que é certo, matizo, que neste último ano a Consellería de Educación implementou unha unidade didáctica que fala da historia do pobo xitano, que puso a disposición dos docentes. O ideal sería, como dicía, que se incluísen nos libros de textos e nos currículos académicos de uso obrigatorio. Para terminar, quería simplificar un caso de éxito como é o catalán, porque, sin embargo, tamén é certo que a perspectiva histórica do catalán é moi diferente á galega, pero porque os xitanos entraron directamente por un salvoconducto por Cataluña, mantiveronse e sigue existindo un montón de poboación xitana en Cataluña. E esta poboación xitana sí fala o catalán como lingua vehicular e permanentemente o catalán. De feito, a tal punto que existe un dialecto propio do caló, que é a mestura do catalán e o caló. Entón, o importante aquí é entender as situacións diferentes que se poden dar e por que, en algúns casos, sí que poden ter éxito como Cataluña e outros casos non, como en Galicia. Moitas grazas. Moitas grazas, Javier. Vamos agora con outro Javier, que non aparece nomeado no programa, como verán, porque el mesmo nos pediu que, non lles gustaría ningún personalismo, ainda que hoxe, evidentemente, está aquí el, representante da comunidade do movimento Ensaia, que nos vai explicar ele, eu creo mellor, o que é Ensaia, porque eu tamén o descubrín preparando esta fila cero, non? Bueno, moitas grazas. A verdade é que sí que sentimos que non temos moito que aportar, visto a todas as reflexións que hai. Entón, creemos moito no pequeno. Bueno, de feito, estamos aquí grazas a Lucía, que é unha das persoas que tamén é doante. No pequeno, como que dentro dun mundo de frustración, que, non sei, moitas veces depende da causa que teñades, pero aquí penso que ben poderíamos estar todas frustradas, non? Se estamos aquí é porque non estamos. Entón, que pasa? Claro, que hai algo que nos move, non? Entón, nos nacemos de que, aínda que seamos pequenos, podemos ter moito impacto se moitos pequenos nos unimos, non? Non sabemos a onde vai, pero sí que esa é a parte importante. Entón, basicamente, a acción que dá sentido pode contar ben como proposta, ben como o que estamos a facer, non? Explicalo, e que penso que o círculo de xente que, bueno, nos sentimos que tiñamos preto era de privilexio en relación a ser conscientes dunha realidade. Entón, que pasa se sentíndonos privilexiados por onde estamos, pola cultura que temos e polo que nos une, podemos facer unha humilde contribución dentro das nosas posibilidades. Entón, basicamente, fai 5 anos nos juntamos 100 persoas e a cada unha delas pedimoslle 60 euros o ano para o resto da súa vida
co fin de poder dar unha bolsa ao ano a unha persoa que queira impactar positivamente en Galicia. É algo moi pequeno porque unha bolsa non vai, nin 6.000 euros van a cambiar a vida a ninguén, nin unha bolsa vai cambiar Galicia, pero esa foi a mentalidade. Entón, a día de hoxe, 5 anos despois, agora somos 250 persoas, van 4 bolsas, e o tema é que non sabemos para que sirve, pero que sabemos é que poníamos a importancia de crear, nos poñamos como referencias e poder apoiar a xente que está facendo cousas xa grandes. Pensamos que o fío conductor é que hai un sentimento aquí que nos une, non tanto coa lingua, penso, pero sí en Galicia, que une a xente moi diferente, que somos quen, se tiramos dese fío, quizáis, de rematar conectando coa lingua, non? Entón, nos o que facemos é tratar de apoiar con esa bolsa, non? Carreiras de xente que normalmente non o ten doado e que o que está a facer está influindo na nosa cultura, non? No primeiro ano foi unha poeta que fai poesía en galego, Nuria Vilán. O segundo, un luthier que está investigando a sonoridade da madeira galega para poder dar unha saída aos aserradeiros locais. Agora un fotógrafo que está retratando o rural a costa, unha xestora cultural que quere pôr en valor a música galega. E todo isto o poñemos como o que nos interesa, o que pensamos que é interesante, que esa comunidade poida posicionar a esa mocidade que é xente nova, bueno, entre 21 e 35 anos, non? Pero se os posicionamos a nivel social, cultural, quizáis en 20 anos, 30 anos de bolsa, podamos deixar un legado, non? Co fin de traballar, nos dicimos, na seguinte xeración. Unha visión de longo prazo, por iso tamén que sexa algo recurrente no tempo. E dentro de crear referencias, a segunda proposta que vemos que humildemente dentro da nosa comunidade está funcionando é crear espazos seguros onde poder expresar e xuntar xente dentro dun propósito común, pero algo diferente. Porque, por exemplo, un exemplo de a importancia disto é de poder chegar a novos espacios ou atraer xente diferente a estes espacios, incluso xente que pensa, non digo no oposto, non? Pero sí que de primeira se va a tener algunha reacción negativa. Nos podemos vivir, por exemplo, coa presentación de Nuria, fixo un documental, chamase Delincuente, seguramente o coñezas, non? Porque manifesta moitas realidades moi difíciles en Galicia. Nesa proxección documental onde foi a comunidade, houve unha persoa das doantes que dixo: non podo estar máis lonxe desta rapaza no pensamento, pero que necesidade que esta rapaza exista, quero doblar a miña doazón, que se me pon a pel de galiña, porque pensa diferente, pero hai algo que une máis aló do que poida pasar. Entón, vemos a necesidade de ocupar espazos e de crear espazos onde podamos estar seguras pensando diferente, porque aí é onde poderemos medrar, non? Dende institucións, organizacións, colectivos como este, pensamos que temos unha gran oportunidade, non? E a última proposta, crear espazos, crear referentes, con que estamos facendo, nós estamos co de crear unha cultura de xenerosidade, porque non recibes nada a cambio por doar, nin o nome, por eso tamén non queríamos pôr o nome, que non se personalice ninguén. Eu son Javier, estou encantado de estar, pero, Lucía, Cris, son doantes, pero que o tema é crear cultura. Cultura de xenerosidade é que das e o bonito que pase. Entón, o que pensamos que pode ser moi interesante como proposta é trasladar isto a desde institucións e empresas, que está sendo a nosa, non digo batalla, pero o noso propósito de as empresarias e empresarios que xa existen, que teñen unha conciencia social elevada, poder achegalos porque queren que isto pase, non? E moitas veces vemos como unha desconexión entre o mundo cultural e o galego na cultura, no ámbito cultural, coa realidade despois do día a día, non? E na medida que podamos tender pontes, pois é o que pensamos que pode sumar. Mira, non sei se serviu de pitido para o tempo, pero está. É a vosa disposición despois. Moitísimas grazas, Javier. E agora a quenda de Lucía Santiago Díaz, que presentamos no programa, como ela nos dixo, verdade? De galego, crenzas e feminismos, experiencias asociativas de base. A cuestión das crenzas era unha cuestión a que debíamos atender neste foro.
que complicada por unha cuestión, porque ademais tiñamos unha certa teima de que a persoa que nos falase en parte de crenzas non fose un home de máis de 70 anos. Quizáis esa era o meu non queríamos iso. Voume botar as culpas, pero creo que é importante sair de aí, así que moitas grazas por estar hoxe con nós. Moitas grazas a vos por convidarme a estar aquí. Bueno, antes de nada, pois, invitaros a todos a que vos fagades pingas de ensaya, que son 60 euros o ano, para facer cosas maravillosas. Bueno, pois eu son Lucía, veño de moitos sitios. Como di o lema dunhas das amigas, vimos de lonxe. Eu son herdeira desas mochilas xenerosas que deron, e entonces eu cando nacín, pois, encontrei cousas en riba da mesa, das que non tiven que pelexar, pois loitar. Entonces eu agora estou loitando para que cando eu morra, pois haxa outras mulleres e outras persoas que gañen esas cousas porque sí, porque esta é así a nosa liña de sucesión. Entonces, bueno, trouxen aquí unha das primeiras, que é a revista Irimia. Bueno, trouxen así varias, porque se queredes pasar por aí para velas. Irimia nace en 1978, eu nunca me acordo do ano, se non teño apuntado, se non pregunto, cando morreu Franco? Justo pouco despois aí. E montaron aí pois unha romería, un grupo de crentes galeguistas de esquerdas, os que se chamaban os curas rojos, estos que non crees que estiven aquí sentados, rodeados da Guardia Civil, porque non sabía moi ben como eran estos de los nuestros, non son de los nuestros, e pouco despois montaron a revista Irimia, pois, que como estes daqui coñecedes, e en parte porque o Consello de Cultura Galega digitalizou todos esos números que estaban en formatos antiquísimos a miña xeración. Bueno, pois creo que se pode decir que a revista 100% en galego, en activo, pois máis lonxeva, porque Grial ten máis números, pero xa non está. Entonces, pois a medalla, non? Ahora mismo somos alrededor de 400 suscriptoras e 150 socios, 130, máis ou menos. Unha revista que se lee así en colectividade ou en casas ou en espacios. Vale, pois esa foi unha das primeiras pedras. Outra pedra é isto que levo aquí, que me dixo aquí Olga, levas aí o amuleto. Efectivamente, levo o amuleto aquí. Isto é a medalla que fixemos polos 10 anos da Asociación Exeria, que é a Asociación de Mulleres Cristiás Galegas Exeria, que, bueno, pois é o símbolo do peixe, e o pan, e aquí o símbolo do feminismo. Bueno, unha cousa así moi bonita que fixo Solepite en Buño. Bueno, pois estas mulleres, curiosamente, ensináronme o que era o feminismo. Eu descubrín o feminismo pola Iglesia Católica. Hai de todo nesta vida, pois estas cousas pasan. E, bueno, Exeria nace no 96. Eu tamén lles mandei un WhatsApp aquí ás compañeiras, dixen, que credes que diga de Exeria? E dixeronme, bueno, pois mira, di que fixemos un camiño cara dentro desde a espiritualidade cristiá e galega cara ao feminismo. Que facemos 2 asambleas o ano en circularidade, que celebramos o Día de María Magdalena como referente muller no cristianismo, como lideresa, tamén que facemos grupos de formación, porque, bueno, estas mulleres estaban no seu momento, pois, tiñan unha pedra moi grande que era o acceso á formación, non? Elas non podían entrar no seminario, non podían ter casi nada de cursos de formación, pois, autoxestión. Entonces, fan unha cosa moi bonita que chamase os espacios de teoloxía feminista, que eu digo que son un club de lectura, pero non podo decir eso porque é moito máis que eso. É unha xuntanza, efectivamente, alrededor de un texto ou de un libro, pero que ten unha metodoloxía que é
sentámonos todas en círculo. E hai unha primeira roda na que decimos, bueno, vamos a estar media hora, unha hora, depende, cantas somos? Pois cae a tantos minutos por persona. Bueno, por mulleres, porque somos todo mulleres. Entonces, nos repartimos o tempo. Unha cronometra o tempo e as máis falan. En ese tempo, cada unha pode dicir o que lle peta sobre o capítulo do libro ou sobre o texto que hai que ler. E ninguén a pode interrumpir. E así facemos cada unha o noso. E logo facemos unha segunda ronda de debate. Entonces, esta metodoloxía así de Harvard levámola ao noso día a día e xuntámonos desde mulleres de 80 anos con monxas de clausura, con, non sei, señoras que veñen, que son catequistas, ou seja, hai unha heteroxeneidade moi enriquecedora, non? E logo outras cousas que fai tamén Exeria é participación reivindicativas, pois asistir ás manifestacións do 8M, o 25N, e tamén respostas en prensa ou comunicados que sacamos ante actuacións misóxinas. Por exemplo, a última foi que detiveron a un sacerdote en Sarria por presuntos acoso sexual a unha menor. Entonces, o grupo de Lugo estaba moi tocado porque, ademais, coñecían a rapaza, coñecían o señor e dixeron que podemos facer. Entonces, redactamos entre todas un comunicado rexeitando os abusos na iglesia e dixemos, mira, como coincide no Corpus e en Lugo fan unha misa moi importante e logo sacan o Santísimo fora, podemos ponernos nunha parte da procesión aí ao final, con unhas pancartas que poñía non máis abusos na igrexa. Unha cousa así, moi sinxela. Resulta que foi todo un shock, porque un dos sacerdotes que estaban na comitiva acércase a elas e lles empeza a berrar aí que é isto, que elas non son cristiáns, que son unhas mentirosas, non sei quanto máis. A cousa empezan a salir en medios e tal e cual, e salimos hasta nos vídeos de Cristina Fallarás allí en Instagram, porque claro, é que foi moi impactante. Ademais, decíanos a nosa compañeira Bego, decía, é que a mí nese momento o único que se me ocurriu decir foi eu creo na igrexa e defendo a igrexa, non? Precisamente por eso estou aquí, para cambiar as cousas. A parte bonita desto, aparte de que para elas foi como, sabes, poñerse aí e sacar toda esa tensión que tiñan dentro, foi que pedimos adhesións ao comunicado. A grupos de mulleres que son afines e nos van dicindo que sí, e resulta que nos escribe un correo electrónico aquí enfrente da Catedral de Santiago de Compostela, a Unidade Ante de Abusos, para decirnos que estaba moi ben o comunicado que fixéramos e que contaran con eles para asinar ali. Entonces, carai, nos quedamos porque normalmente a imaxe é ao sacerdote que che colle que, está a punto de darche unha labazada, vamos, pero, esta foi outra peza pequeniña que fixemos aí. E agora vou coa terceira pedra, que é un pouco a raíz destas performance públicas das que nace a revolta das mulleres na igrexa, que nace en 2019-2020 precisamente cunha performance o domingo anterior ao 8M. Ali, decidimos facer nas cidades nos territorios que se adheriran, unha concentración dentro da catedral hasta que a igualdade sexa costume na igrexa. E, este ano xuntámonos en Madrid 200 representantes de mulleres de todo o Estado, máis de 32 territorios, porque hai desde a cidade de Santiago de Compostela hasta o grupo de Cantabria, hasta, como é o feminismo e a vida líquida, non? Entón, cada un é do seu sitio. E iso é o que facemos. Entonces, facemos todo en galego.
facemos os comunicados en galego, facemos a revista foi feita en galego de Irimia, todo o que facemos, facémolo en galego, e eu creo que, bueno, pois é un xeito tamén de ser referente para moita xente que, bueno, que igual dice, pois mira, si estas fan todas estas cosas que son así como un pouco máis cuestión de debate, pois igual hasta o do galego pode ser estar a falar igual. Entonces, pois, bueno, pois aí estamos. Cando chegamos sempre aos grupos nacionais, sempre dicen aí chegan as galegas e somos, bueno, un grupo de referencia e o ánimo vos a todas a que fagades cousas fora da vosa zona de confort en galego. Esa é a proposta. Moitas grazas, Lucía. E para rematar esta fila cero, queríamos tamén dar voz a asociacións de pacientes de alguna maneira, non? E nos pareceu que a asociación Sarela de dano cerebral de Santiago era un referente no seu uso da lingua e por iso está aquí hoxe con nós Xulio Abollo, que é o responsable de comunicación de Sarela. Grazas, Xulio, por estar hoxe aquí. Boas tardes e gracias por convidarnos. Sarela xa dixo de existir como tal, agora somos dano cerebral. Non, o que pasa é que se nos sigue coñecendo. Hubo unha unificación da denominación a nivel de todo o Estado e por unha cuestión de poñer a discapacidade por diante. E eu me quedo coa túa presentación cando decías que esta mesa éramos como os fíos que quedaban así un pouco a marxe e a xente con discapacidade sí que ten ese sentimento en casi todas as súas facetas da vida. E para que non nos coñeza, o dano cerebral é a discapacidade de consecuencia dun ictus ou dun traumatismo craneoencefálico, se por un accidente laboral, de tráfico, etc. É unha discapacidade que se di sobrevenida, o sea, ti naces normal e a partir de aí hai un proceso de ruptura que implica moitísimos cambios a nivel familiar, personal, etc. E en relación ás nosas propostas, que son concretas, pero tamén son caras, como veredes, queremos facer tamén algo de contexto, porque no programa falamos de cidadanía, sociedade civil, participación, cohesión social, pero nos creemos que o galego tamén debe ser un elemento de inclusión social e igualdade, que é totalmente diferente, que ten que ver coa inclusión social, fai referencia aos dereitos das persoas, en relación ao seu contexto. E por qué? Porque en Galicia viven polo menos 247.000 persoas con discapacidade, que é o dato que ten recoñecido a Consellería de Política Territorial polas cando fan as calificacións é o dato oficial, pero todo o mundo coincide en que hai moitísima máis xente na súa casa ou que non ten acceso aos procesos de valoración ou que están á espera, etc. E, por exemplo, o INE, que son datos de 2024, din que no 20% dos fogares vive polo menos unha persoa con discapacidade. Despois, polo que xa no noso ámbito de traballo de discapacidade, normalmente todos tendemos a identificar a discapacidade con discapacidade física, o que agora se chama orgánica, que pode ser, por exemplo, unha tetraplesia, unha hemiplesia, pero hai moitísima xente, como no noso caso, ou como pode ser a discapacidade intelectual ou incluso o espectro autista, que ten a súa discapacidade ten moito que ver co cognitivo, coa memoria, co comportamento social, e ese sí que normalmente ti con a hemiplesia casi podes levar unha vida socialmente plena. Cando entran os temas, non sei como explicarlo, esta máquina é a máquina máis complexa que existe, todo se complica moito máis. Entón, por iso decía que as persoas con discapacidade galegofalantes que buscan, por exemplo, que un entorno aceitado para educar en galego os seus fillos ou fillas ou ter acceso á cultura en galego, teñen unha doble dificultade.
a súa discapacidade, sobre todo cognitiva, imagínate, e as que temos todos e todas a hora de intentar vivir en galego. Entón, as nosas propostas, que fomos facendo así todo o equipo, serían as seguintes, son 4. E sería adaptar e crear contidos administrativos, culturais, educativos, legais, en galego en lectura fácil. Isto debe ser en formato papel, web, aplicacións e tal. Non sei se estades familiarizados ou familiarizadas co que é a lectura fácil. Fadenga, que é unha entidade de referencia no traballo con persoas con discapacidade intelectual e desenvolvemento, ten traballado moito, e se ides a súa página web, ides ter basicamente unha norma de creación de contidos. Non é escribir sencillo, implica un proceso de redacción cuns criterios, é casi como unha norma de calidade. En presente, evitar, bueno, é super complicado, implica un proceso incluso de doble verificación cun grupo de control de persoas con os que vai destinados, neste caso con discapacidade, e entón é un proceso caro, complicado e que está totalmente obviado, non? E, por exemplo, e por que poñemos esta medida? Porque nos partimos de que entender é un dereito. Todas as persoas temos o dereito de comprender a información que nos rodea, mentres que as institucións e organismos, incluso as empresas, teñen ou deberían ter o deber de expresarse de forma comprensible. Cal é a situación actual? A Xunta de Galicia non ten a súa página web en lectura fácil. Nós tampouco. E somos unha entidade do terceiro sector. Estamos agora nese proceso, pero implica o que contaba, un traballo de formación. É caro, é super caro, porque cada 3 folios creo que leva 4 horas de traballo de verificación solo, a parte de redacción e todo eso. E se tomamos, por exemplo, os datos, a modo de exemplo, que teñen que ver co dereito a acceso á cultura, estes son datos da Xunta de Galicia da semana pasada, hai 15 días. Os contidos en lectura fácil representan o 0,21% da colección da plataforma estatal de préstamo en liña e biblio, e o 0,55% de Galicia Lé, que é a plataforma de... E todo isto son materiais, aí xa non falamos nin de novidades editoriais, ni moito menos. Son ser traduccións de, que sei, Robinson Crusoe, ou senón contos xa que naceron especificamente en lectura fácil. Bueno, ti debes de saber. Algún que non moito. Sí. Poño un exemplo. Nos, por exemplo, se quixemos facer un clube de lectura na nosa entidade con persoas usuarias, se vas á web de Clubes de Lectura de Galicia, este é un cómputo que fixen eu así de forma manual, pero que se a base de datos está actualizada e está, porque nos temos un clube de lectura, pero de familias, e facemos uso dele. Por exemplo, en lectura fácil hai 68 títulos, en galego 6. En lectura difícil, que é a que usamos nós, de calquera de nós, en inglés 618, en italiano 39, en francés 97, en castelán casi 600 e en galego casi 400. Eso, en lectura fácil 68 e en galego 6. Entón, o proceso de implicación destas persoas, incluso a nivel familiar, tinda que teñas a vontade de querer traballar en galego na tua casa, o tes moi complicado. Ben. A segunda, relacionada con esta, sería promover a formación de profesionais públicos ou profesionais da comunicación, etc., para capacitar na redacción en formato ou de redacción clara, cando menos, ou en lectura fácil. A terceira proposta é garantir o acceso dos nenos e nenas con necesidades especiais, e a mellor Esther aí sí que ten a mellor máis nocións de necesidades especiais a materiais adaptados en galego. Para facer esta proposta falamos con profes, con profesionais de pedagogía de PT, que lle chaman de pedagogía terapéutica, con algunha nai, coas nosas profesionais de logopedia e terapia ocupacional que traballan durante o curso cos nenos que teñen dano cerebral, e todos coinciden que material adaptado hai moi pouco, e casi todo depende do traballo que fai cada mestre ou cada mestra, e entón incluso non hai ningún repositorio común destes materiais,
E, bueno, unha dificultade máis que se enfrontan a estes cativos. A cuarta, xa nos vamos da lectura fácil, sería crear apoios en galego, como, por exemplo, subtítulos, audiodescripción, etc., para garantizar a accesibilidade universal, que é outro concepto, non é solamente en espectáculos como obras de teatro, concertos, cado menos as promovidas por institucións públicas. É un exemplo que creo que sí que sigue funcionando, non sei se ao 100%, no Centro Dramático, no Salón Teatro, usan un programa para, polo menos para linguaxe de signos. Despois, para a audiodescripción e así, non estou seguro. E, bueno, neste sentido, o ano pasado se aprobou unha lei, que é a Lei de Cultura Inclusiva e Accesible de Galicia, que teóricamente teria que avanzar nesto. Teñen 2 anos para crear o Observatorio da Cultura Accesible e, bueno, ti antes decías que non sei que lei era, que a lei de... Sí, a lei LGBT. A lei está feita, pero esta non sabemos como se vai a desarrollar. E unha quinta, que esa non sei se é unha medida, que é o de fomentar o emprego galego por parte das entidades do terceiro sector. No caso de Sarela, que naceu hai 25 anos, se fixo de forma natural, eu creo que dependendo un pouco do equipo de profesionais que a puxo en marcha. E as familias tiñan outras urxencias, outras emerxencias, e nunca a comunicación interna, institucional, externa, faise sempre en galego, e en parte tamén para adaptarse. Nos traballamos en 46 concellos, que é a área sanitaria de Santiago e Barbanza, que empeza en Santiago, colle parte do Deza, o Barbanza, sube Mazaricos, Carnota, un territorio moi grande. E tamén nos parecía que era a lingua natural, a xente que viña pola asociación, basicamente, era de estación urbana, rural, de todo, pero, bueno, e sempre se fixo así. A versión en castelán da página web é relativamente recente, non? E, bueno, creo que me estou extendendo, pero, eso, solamente para rematar, eso, só quería poñer de manifiesto que hai persoas que teñen ainda máis dificultades para vivir en galego que a nós, non? Pero tamén penso que se cubrimos estas necesidades, ademais de atender os seus dereitos lingüísticos, educativos, de acceso á cultura, o galego pode ser un referente a nivel familiar, a nivel de profesionais do ensino, de profesionais de logopedia, terapia ocupacional, etc. E, de alguma forma, o que sempre se di prestixialo ou que sexa útil, vamos. E nada máis. Moitas grazas, Xulio, moi interesante. E agora deixo vos con Olga, penso. Sí, con esta parte de aí, moitísimas grazas polas propostas. Creo que siguen incidindo nesta riqueza que hai neste eixo, neste irmanamento do galego con outras causas que fostes traendo aquí. Si, xa levades un montón de tempo escoitando nesta tarde así calurosa, entón imos a entrar no terceiro tempo, na media hora final. Perfecto. Na media horiña final, para que xa agora as persoas que estades no público poidades desde preguntar, curiosidades que se vos foron quedando, ata engadir propostas que se cadra traíades da casa ou se vos foron iluminando ao longo desta tarde ou debatir un poquinho máis sobre algún fío. Si que vos vou pedir o mesmo que a esta parte de aquí, como medir aí os tempos. Entón, si, igual podedes levantar as persoas a man, as persoas que tedes como interese en falar, se é que hai algunha, unha por aquí, dúas, algunha máis, 3. Vale. Imos comezar con esta primeira roldiña de 3 e logo darvos tamén a palabra a este lado. Si que vos vou pedir que vos presentedes, si podedes, así tamén o podemos, xa está, recoller ben nas notas. Ben, boa tarde, eu son Nel Vidal. Moitas grazas a todas e a todos polas vosas propostas e achegas e reflexións tan positivas e tan que se deben ter en conta, non? Eu só quería comentar unha cousa que me foi lembrando a medida que fostes falando
todas e todos, que sempre que intento, digamos, traballo en diversos ámbitos pola lingua, sempre que intento facer algo, non quero pensar só o como, senón que intento darlle resposta tamén ao porqué, non? Explícome. A xente pode preguntarse de por que me propoñen que use máis o galego neste ámbito, non? Entón, creo que é interesante nas accións que desenvolvamos a favor da lingua que haxa en parte esa resposta do porqué, non? Creo que o que fostes fiando todos dese porqué está na xustiza social. Defendemos o galego porque é o xusto socialmente, por moitas outras cousas, non? No ámbito empresarial, incluso porque pode ser útil para vender máis, en moitos ámbitos por diversas cousas, pero no ámbito social do que fostes falando, nesa unión de causas está a xustiza social coa diversidade, xustiza social co pobo xitano, xustiza social con moitos ámbitos. Entón, como podemos incorporar iso con respecto á lingua en todos eses ámbitos? Estou me explicando fatal. Lembreime dunha reportaxe, dunha entrevista, non lembro moi ben, que fixera unha revista vasca, Argia, a partir dunhas xornadas que houbera sobre isto, que titulara, busqueino agora, titulouno literalmente así: Pódese ser feminista e non defender o galego? Pódese defender a lingua e non ser ecoloxista? Simplemente era esta reflexión. Podemos rematar a ronda e de tomando notas e despois podes... Eu teño varias cousas bastante distintas, algunhas non queren resposta, outras estaría ben. Xa me sumo que dixo Nel, porque ia dicirlo eu de outra maneira, pero dixo el tamén que quedou sobre a mesa. Era un pouco, eu o pensaba en termos de vencellalo que ti decías, Lucía, de sair da zona de confort, non? Nunca teño claro si en definitiva é positivo vencellar o galego a ese esforzo para sairmos da zona de confort ou non. Creo que ten que ver con isto dos porqués. Logo, en relación ao que dixo Javier, lembroume unha intervención de Daniel Ugarte que tuvemos aquí cando se falou de acción exterior, que el defendeu, Daniel Ugarte, un galego que vive en Bruxelas e que ali traballa en cousas de comercio internacional, en ámbitos onde se manexa moito diñeiro, non? El defendeu desde o minuto 1 que había que facer un fondo de apoio a iniciativas a prol do idioma no que as persoas que estamos comprometidas puxéramos unha cantidade. Uns porán 60 euros, outros porán 600 e outros porán 6.000, un pouco na liña tamén do que me explicaba antes Ramón dos concellos. Entón, este compromiso das persoas coa cuestión da lingua creo que tamén é necesario. Non son, e quizáis, en fin, esta outra parte, pero creo que tampouco podemos depositar toda a responsabilidade nas institucións e na acción política. Logo quería preguntarlle a Xulio unha cousa, isto xa é un pouco marxinal, pero que é un tema que me interesa moito e vexo que el controla bastante. Por que non se fan todas as webs, porque claro, a literatura é outra cousa, non? Pero as webs que son espazos normalmente informativos onde se debe presentar a información de forma sintética, clara e demais, non poderían por defecto, insisto que a mellor isto é unha animalada, estar redactadas en lectura fácil? As webs de organismos públicos, de institucións e demais, porque as persoas que non necesitamos a lectura fácil tamén o entenderíamos. E se se trata de explicarme como funciona, non sei que, como teño que facer tal trámite, pois non o sei. Creo que non teño nada máis. Quería dicirlle a Iria que todo o que dixo internalización me parece moi importante porque esa é unha das excusas que adoito se utiliza para frear a implantación do galego nas universidades. É que, claro, vai frear a chegada de alumnado estranxeiro, pero que se lle das a volta e o convertes nunha singularidade positiva e se investes algo de diñeiro, efectivamente, en promocionalo, a min o do mes previo me parece unha idea estupenda. Veña vostede un mes antes que se integra, coñece isto, se familiariza e, a ver,
o galego non é chinés, quero dicir, ao que estás por aquí un mes coa antena máis ou menos conectada, pois xa a cousa vai rodada. Entón, creo que aí hai un campo para incidir importante, no que ademais sospeito que pode ser relativamente doado conseguir resultados, porque tamén é bastante cool ao final todo isto da internalización. E xa remato, disculpade. Sí, igual como sí que son varias cuestións, pode Xulio contestar e tamén se queredes engadir algo e despois imos ca seguinte man. Sí, todos os matices, por exemplo, hai en algún país nórdico que incluso hai prensa en revistas en lectura fácil de venta nos quioscos. Pero ti, se tiveras que ler todas as páxinas web ou todas as noticias de lectura fácil, seguramente para ti non sería unha experiencia placentera, porque realmente é un esquema de narración así, super simple. Sí, pero para mí tampouco é placentero ler chave. Ah, non, eso sí. Como usar chave? Claro, porque eso seguro que o fixo el informático, te creyó allí e ninguén o que ten que haber un proceso sempre de revisión da redacción que faga alguén que saiba redactar e intentar ser claro. Despois a lectura fácil xa son outros requisitos. E, por exemplo, que se me quedaba? Saí por aquí varias veces Cataluña como que iba a tal. Por exemplo, Cataluña ten incluso unha norma propia de lectura fácil. Hai unha lei de ámbito estatal de recoñecemento de lingua de signos, recoñece a lingua de signos en castelán, española e en catalán. E aquí hai un movimento de algunha xente, o que pasa é que non estou moi informado, que sí que reclama a lingua de signos galega. Pero a lei que é de 2007, se non me equivoco, recoñece a lingua de signos en castelán e a lingua de signos en catalán. O sea, que van, incluso a nivel de lectura fácil, tiña unha norma propia. Pois grazas pola resposta. Non sei se queredes, con moita brevidade, achegar algo máis sobre isto que comentaban da xustiza social, da bolsa, ou... Sí, Javier? Non fai falta que o achegues. Vale. Sí. O sea, por abrir debate con isto é boísima. Preferimos que o debate, imagínate, que encantoume, se pode ser ecoloxista e non falar galego, feminista e non falar galego. Claro, eu ás veces digo, sería ideal que uns debatindo, que todos falen galego, incluso o que, pero que noxo, non? Que esta persoa fale galego. Pero en realidade, como ojalá, non? Entón, é un debate que eu teño con todo o tema das iniciativas. Por iso, estou pensando como que o 10% da sociedade igual non hai forma de entendela ou non son quen, pero a maioría sí, é que estamos moi despistados, un 60, 70, non? O sea, canta xente... Bueno, iba a decir é machista. Bueno, moita... Perdón, xa. Pero quero dicir, potencialmente, cantos feministas hai, non? Potencialmente. Hai algúns que seguro que nada, pero potencialmente, ou ecoloxista, ou galego falantes, entón, como atopar espazos, como crear espazos onde esa xente poida ir e curiosear, non? Esa é a dúbida, como achegar a unha poeta, no caso de Nuria, que ademais é moi activista, con alguén que na vida pensou que ia apoiar unha poeta, non? E despois que sinta orgullo de ter apoiado. A min esa é o que digo, a loita e non sei como se fai, por iso abro máis debate do que pecho, pero é como que te devolvo, non sei, é interesante ou non que falen todos en galego aínda, sabes, das diferentes versións. Deixo isto, sabes que non... Vale, antes de abrir o debate máis por aí, hai máis mans, pero sí, se queredes pechar aquí a rondiña e volvemos ao outro lado. Moi breve. Lucía e Monse, te dices aí. Lucía. Sí. No. Pois, decías por qué, e eu, como boa estudiante, apuntei todo o que dixo antes Ana, cos paralelismos nas desigualdades, porque somos minoritarios, porque somos estigmatizados, porque somos obxecto de violencias, porque estamos privados dos nosos dereitos, porque estamos invisibilizados. E hai unha canción que dice: aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu en blanco, eu sinto semellantes ás feridas, e como a un irmán che falo. É eso, non? Sentir semellantes ás feridas. Por qué? Por qué en galego? Por qué
facer alianzas e facer pontes. Por último, penso que é fundamental neste sentido o concepto de interseccionalidade. Temos que ser moi conscientes de que todo intersecciona, non? E todas as iniciativas de xustiza social, precisamente, que penso que aquí estamos presentes todas, bueno, todas, faltan moitas, pero todas as que estamos somos, non? Promovemos a xustiza social e ter sempre ese concepto de interseccionalidade presente, non? Porque penso que ademais é un traballo que achega moito o que nos rodea e incluso a empatía, que este presente a empatía. Eu ia ir un pouco por donde foi Ana agora, porque me parece moi interesante. Non o ia formular co concepto interseccionalidade, pero ia ir por aí e quería poñer o foco en algo que é moi sabido xa, porque aparece nos estudos lingüísticos, pero é o tema das persoas neofalantes e do importante que son, porque escoitaba a Fran Javier, teño un lío co teu nome, perdón, e dicía, claro, como imos pretender que alguén xitano fale galego se somos unhas auténticas descoñecedoras da súa cultura, da orixe, da situación, de todo. O mesmo podería decir coas persoas do colectivo LGBTQ+, non? Eu, pois, por experiencias persoais, me moví moito nese colectivo en Santiago, sobre todo os anos que estudei a carreira. Agora tamén, pero é diferente, non o que dicíamos antes. Claro, eu vía como a identificación co galego se unía a outra identidade e estaban aí, pero para estar aí temos que poñer un foco moi consciente, moi especial nas persoas neofalantes, que ata moi poucos éramos sinaladas, especialmente en certos ámbitos. E niso hai que ter moito cuidado en moitos ámbitos, no social, no ensino. Igual hai que pensar que é máis importante se poñer un pronome ben ou fomentar o uso da lingua. Ese é outro debate, pero eu como neofalante, non sei se unha persoa despois de falar 25 anos unha lingua é neofalante, pero como neofalante me sinto apelada. E tamén me sinto por esa idea de xustiza social, porque eu creo firmemente niso. Bueno, íbame meter en temas políticos, non ven ao conto. Creo que se pode falar... Non me descancha que eu entro. Creo que se pode falar galego sin ser ecoloxista e sin ser feminista, pero tamén creo que ten moito máis sentido falar galego sendo ecoloxista e sendo feminista, porque, como ti dicías, Nel, eso é a xustiza social para min, non? E creo que para, vou dicir, todas as persoas que estamos aquí. Genial, xa vedes que o debate vai collendo forma, temos unha man pedida por aí, e ide pensando tamén se algunhas outras persoas queredes participar. Sí, ben, eu quería comezar dándolle os parabéns a todas e todos os participantes, porque, a verdade, saíron moitísimas ideas que exixirían, claro, debullar moito máis polo miúdo, pero o tempo que temos é o que temos, non? A miña intervención ia referida, sobre todo, con respecto á intervención de Xulio. Moitas veces non somos conscientes da cantidade de poboación que hai con necesidades especiais. Están, por un lado, persoas con problemas de danos cerebrais, están xente con síndrome de Down, está xente con os que ten deficiencia, os autistas, bueno, hai cantidade de grupos que numéricamente son moito máis importantes da visibilidade social que teñen. A verdade é que están desatendidos moitas veces socialmente, pero están absolutamente desatendidos desde o punto de vista lingüístico.
Eu o que quería propoñervos era precisamente unha reunión con unha serie de asociacións que se ocupan destes ámbitos para ver como podemos tratar directamente máis polo miúdo este tema dentro da renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística. Incluso eu creo que era necesario crear, a mellor, un pequeno organismo que se ocupe directamente de atender as necesidades deste grupo. Un organismo que combine, por un lado, aquí fixose mención dos materiais, pero para a xeración deses materiais fan falta especialistas en cada un deses sectores, e fan falta especialistas tamén lingüistas en linguaxe fácil. Son cousas bastante distintas. Da linguaxe de comprensión fácil é un tema que está en boga e no que se están investindo moitos recursos en moitas linguas do mundo. Por desgraza, para o galego, eu creo que o investimento que hai hasta este momento é prácticamente cero. Algo se está empezando a mover. O que pasa é que temos que empezar precisamente por aí, por crear profesionais especialistas en linguaxe fácil, que non nos temos. Non hai moitos para o castelán tamén, pero, bueno, hai... E creo que fai falta coordinar o traballo dos especialistas lingüistas en linguaxe fácil con especialistas xa profesionais que coñezan desde dentro as necesidades específicas de cada un destes sectores. E todo isto eu creo que hai que facelo dunha maneira coordinada porque as iniciativas persoais, máis ou menos privadas dunha asociación, son moi meritorias, pero probablemente non sexan suficientes para producir o cambio que é necesario. Genial, unha proposta moi concreta, ademais. Non sei se queredes responder algo a isto ou abrimos, estamos como nos últimos 15 minutiños, hai unha man por aí, outra man por aquí. Vale, non sei se... Sí? Vale, pois entón, imos por aquí. Opa! Hola, boa tarde. Sí? Escoitaseme ben, sí. Hola, boa tarde a todos e a todas. Eu estou encantadísima de estar hoxe aquí. Dou vos as grazas por todas as intervencións, porque son moi enriquecedoras. Eu chámome Raquel Boi e hoxe estou aquí en calidade de presidenta da Asociación Galega de Deseño. E como materia que é o deseño transversal a moitas cousas da sociedade, gustaríame dicirvos que efectivamente o que di Xulio é así e os profesionais do gremio estamos intentando, ou polo menos desde a nosa directiva estamos intentando familiarizarnos coa linguaxe inclusiva e cos formatos accesibles, tanto non só en web e en lectura fácil, senón tamén en maquetación de calquer tipo de soporte, gráfico e demais, e entendemos que é unha necesidade urxente que os profesionais entendamos que efectivamente o acceso á información é un dereito e o acceso á cultura é un dereito para todas as persoas. Eu tive a sorte de traballar coa Asociación de Dano Cerebral na maquetación dun libro sobre legislación que era bastante complexo e foi un proceso no que aprendín moitísimo. Entón, efectivamente, nós o que pedimos como asociación é que se nos inclúa en todos estes procesos, en todos estes debates, porque tamén entendemos que podemos achegar moito a construción do mundo no que vivimos e a sociedade na que participamos todas as persoas, non? E desde a asociación, pois, pola lingua sí que facemos cousas, traballamos todo en galego a nivel interno e externo, todo o que facemos tamén desde a rede española de asociacións, nós estamos aí sempre dicindo que hai que traducir todos os documentos, o código deontolóxico que se fixo na rede estatal, pois nós o traducimos ao galego. Tamén me encantaría saber se hai axudas ás asociacións sin ánimo de lucro para este tipo de cousas, para a traducción de documentos, de manuais profesionais, de elaboración de glosarios, porque tamén estamos nunha profesión
na que os anglicismos abundan e nos gustaría seguir traballando e defendendo a nosa profesión desde a nosa lingua ou inventando os termos ou traendo os termos necesarios á mesa para poder desenvolverlo sin ter que roubar palabras, non? Ou empregar outras palabras. E nada, dicirvos que moitísimas grazas por esta tarde e que parabéns a todos polas intervencións porque son moi enriquecedoras e moi necesarias. Grazas, Raquel. Temos unha man aquí. Sí, eu só quería comentar o fío que decía Manolo, que quizáis antes de empezar a pensar en crear máis estructuras, a min constame, pero seguro que o Xulio desto sabe máis que a min, que no mundo da discapacidade, que é un mundo bastante articulado por pura supervivencia, non lles quedou outro remedio, hai cando menos dúas federacións ou organismos, en fin, que agrupan outras asociacións que son sumamente sensibles ao tema, que levan moito tempo traballando por propia iniciativa en utilizar o galego na comunicación interna, cos usuarios e usuarias, coas persoas asociadas e demais, que son Fadenga e que son Cogami, que, por certo, non sei se hai alguén na sala, enviámoslle convites para que viñeran ao público, e que quizáis como primeiros interlocutores para avanzar nese terreo, se realmente se quere facer algo, me parece que xa hai xente sólida coa que interlocutar, que saben, que coñecen a problemática e que seguro que saben xa opcións que se poidan implementar de forma casi inmediata. Nese sentido, creo que temos bastante sorte en Galicia, me parece, pero claro, hai que considerarlos como interlocutores e sentarlos á mesa coas autoridades. Genial. Moi ben, pois entramos na recta final, nos últimos 10 minutiños, entón, non sei se desde o público quedou algo, se non desde aquí seguro que sí, unha man. Vale, pois vamos a coller esta man e logo, sí, algunhas si queredes por aquí, pero xa en clave de ir pechando, vale? De últimos 10 minutos. Boas tardes a todos, chamome Carme, son normalizadora lingüística. Realmente o que dixo o noso compañeiro, como era o teu nome? Xulio. Todos vivimos en algún momento da nosa vida unha situación parecida a todas as que ti contas, aparte desas eivas que ti detectaches. Eu, por exemplo, na miña vida e no ámbito laboral tamén detectei, por exemplo, a falta de non só da lectura fácil, non sei se entra dentro diso, materiais para traballar, por exemplo, con persoas que teñen deterioro cognitivo, simplemente, pois non sei, se queres ofrecerlles a posibilidade de pintar unha mandala, só hai para nenos pequenos con motivos de nenos pequenos, ou para persoas adultas que non teñen dificultades en pintar por dentro dunha liña moi estreitiña. Despois, por outro lado, iso boteino moito en falta na miña vida persoal. E despois, na miña vida laboral, a hora de traballar con persoas migrantes ou de outros colectivos, tamén botaba moito en falta materiais para poder ensinar a lingua que estivesen en galego. Por exemplo, para traballar co colectivo marroquí, por exemplo, e creo que dentro das asociacións ou incluso dentro das organizacións en ánimo de lucro, como pode ser a Cruz Vermella, creo que moitas veces optan por ensinar o castelán porque lles é moito máis sinxelo, porque teñen moitos materiais en castelán e non nos hai en galego. E depende un pouco da vontade propia de cada persoa realizalas a nivel individual. Ao mellor hai algo que eu descoñezo, vale? Genial. Pois grazas, Carmen, pola chega. Nada, imos agora así ir concluindo esta tarde calurosa e longa. Quedannos eses minutiños de recta final. Tiñas, Iria, a palabra pedida. Non tedes que movelos, estes son de ambiente. Non sei se alguén máis... Está prendido xa? Sí. Non tes que achegarte nin nada, Perdón, que teño así como moito toque os micros. Nada. Alguén máis vai a querer intervir así algunhas palabras de peche? Por aquí... Vale, ahora vemos como vamos. Para e media, por aquí, dúas, sair pola porta. Así que, consciencia aí dos tempos. Genial. Vale, eu vou ser breve. Quero recuperar o que estábamos falando antes das outras realidades, das outras linguas, como a lingua doada, a linguaxe de signos e a linguaxe inclusiva.
Porque lembrei agora que, bueno, isto foi porque aquí que trouxe nunha clase de sociolingüística unha rapaza que Carla, creo que era, que traballa con Artemis, que están facendo como unha gramática e tal. Bueno, pois eu falei con esa rapaza a saída, non lembro moi ben o seu nome, e claro que falei con ela, que isto tamén o quero lanzar así como proposta, petición, porque eu xa non podo facer nada ao respecto, pero eu penso que, bueno, é que se nos decatamos deste tipo de linguas subalternas xa o caso do galego non é nada, porque hai cousas moito, bueno, hai situacións peores, dende logo. Pois eu, de verdade, polo menos xa dende a miña perspectiva de persoa do Consello Estudantado, necesitamos dunha vez pois un manual de linguaxe inclusivo, de verdade, un que se oficialice, o que sexa, ainda que sexa de transición, ou polo menos que se publicite como que en guía de referencia ata que saia algo oficial. Porque nós, sí, porque nós, por exemplo, nos plenos do Consello temos persoas non binarias que de verdade, evidentemente, queren que nas actas pois que se plasme o feito de que son non binarias, pero nós lingüísticamente non acabamos de ter as ferramentas para facer iso, e é certo que dende reitorado, nós o ser un órgano oficial, papapam, pois tampouco nos deixan usar calquera linguaxe, é dicir, se non nos atemos a algo, algunha normativa, a algo para poder facer iso, claro, non podemos facelo, é algo do que nos dá moita rabia, moita pena, e que, bueno, agora que estamos falando disto, pois pensei en comentalo, porque me parece que ven a conto, e que é interesante, e home, igual se pode facer algo, non o sei, decidimo vos, Consello de Cultura Galega, recollida. Recóllese no informe, pero sí, parecíame interesante. E nada, era só esa achega. Grazas, Silvia. Sí, non tedes que achegalo, son de ambiente. Creo que vos van a... Sí? Nada, quería comentar un pouco o fío do que se falou de xusticia social, que cando menos no mundo asociativo que nos movemos nós, hai que chegar ese porqué, non? Porque a lingua sempre queda en un segundo plano moitas veces, porque as finalidades da asociación ou as urxencias sempre son outras, non? E no mundo das AMPAs sempre hai outros temas escolares que tratar, fai falta pelexar por profesorado, ou hai que poñer en marcha as actividades, e os propios socias e socias non son conscientes do papel que poden ter, do papel que xoga a lingua, non? En todo o contexto da comunidade educativa, non? Entón, eu creo que isto tamén hai que saber traballalo, e como se comentaba aquí tamén, é certo que ás veces as asociacións viven da cultura pasada, e cando ti chegas a unha directiva, pois se todo estaba escrito en galego, sigues escribindo en galego, non faz unha reflexión probablemente, salvo que estés claramente posicionado en non usalo, e entón, bueno, creo que é un traballo de fondo, no sentido de que deixando ese pequeno esforzo en algunhas directivas, non, de que sexan conscientes do que supón esa documentación en galego ou ese costume de usar o galego, pois o que vas a xerar é que no noso mundo asociativo, que as directivas cambian bastante deprisa, non? Pois que a seguinte, aínda que non se cuestione o valor que pode ter a lingua, quero dicir, como AMPAs, non? Que debería ser un elemento clave no seu traballo por unha escola pública galega, non? Pero sí, cando menos que polo menos, manteñan ese uso da lingua como a cultura que hai en esa asociación, non? Entón, bueno, pois é un traballo que nos estamos intentando levar a cabo pouco a pouco, porque eso tamén, efectivamente, cada comunidade educativa hai unha cultura distinta, teñen unha tradición distinta, e ás veces, bueno, pois tens que xerar un pouco esa reflexión e ese andar pequeniño, non? Sin causar demasiados malestares, ou polo menos, bueno, acostumeme a mover así no mundo asociativo, non? Que tes que moitos frentes abertos e intentar construir facendo comunidade, non? E ir avanzando. E nada, pois a verdade é que dar as gracias polo convite, porque cantoume escoitar o que pasa en outras asociacións, en outros colectivos, que pois ás veces non temos tempo a pensar en outros, non? En outras. Así que moitas gracias. Genial. Pois con este aura así de despedida, temos 3 mans pedidas. Eu era por alusión. Vale, pois se queres responder, logo Ramón e Monse pechas. Vale, algo moi rapidito. Mira, eu digo como integrante da unha comunidade educativa e ademais son representante de profesorado do Consello Escolar do meu instituto. A
lingua vehicular da educación e do ensino é o galego. O sea, a iso non ten volta atrás, é o galego. Entón, os equipos directivos teñen a obriga de que todo, absolutamente, estea en galego. Entón, penso que aí tamén podería ser facer presión un pouco nas equipas directivas un pouco para esa cuestión. Nada máis. Gracias. É moi rápido, porque iba na liña no que dixo Esther, se cadra a justicia social queda así como máis entelequia, non queda aí. Pero se o aterrizamos, moitas veces, en parte coincido contigo, que ás veces a necesidade existe, pero hai que ir poñendo de manifesto, non, de alguna forma, para que, sobre todo no asociacionismo, ás veces é paso a paso, para que non haxa crispación, non? E outras veces, o que nos pasa nos directamente é que a necesidade xa está aquí. E os colectivos que están aquí, os representados, existen porque, ben, ou a sociedade che traslada unha necesidade ou ti ves que é unha necesidade na sociedade e a pos de manifesto e despois as cousas van funcionando. Entón, eu creo que é máis porque todos ou non la trasladan ou vemos que é unha necesidade de facelo, seja por justicia social ou a xente ni sequera se plantea esas cousas na realidade práctica, simplemente faltalle algo, intentamos cubrilo de alguna forma porque para eso estamos nas organizacións distintas nas que estamos, non? E iso por un lado, e despois evidentemente darlle as grazas ao Consello e a todos os que están aquí porque o que traballo nun ámbito máis institucional compartir con asociacións que veñen e con xente que ven de todas as partes tamén enriquece o noso traballo porque eu estou convencido e insisto que as institucións teñen que ser máis participativas e teñen que baixar á terra para ver, sobre todo os concellos, que era o que dicíamos, para ver cales son as realidades reais da xente porque efectivamente todo está interconectado e se queremos traballar en lingua temos que traballar tamén en levala a todos estes espazos porque é o que queremos, que sexa natural en todos estes espazos. Grazas de novo, eu pasei no pipa. Genial, pois con este así bo sabor de boca, Monse, imos pechando e logo Dolores. Ben, o primeiro que quería decir parece un pouco de autobombo, así que pido disculpas por adiantado, pero iría facer alusión a que non hai ningunha guía sobre linguaxe inclusiva. E eu quería decir que hai 3 anos, a miña compañeira María Camaño e máis eu respondimos a un convite de Ciga Ensino de facer unha guía de linguaxe inclusiva no ensino, que está publicada, está gratuita, podese descargar, chamase Axeitar a Lingua, xogamos co de axeitar e axitar, ese aparece entre paréntese, orientacións para unha comunicación inclusiva no ensino. Entón, en 3 anos, as cousas de lingua inclusiva cambiaron moitísimo, porque cambiamos nós tamén como sociedade, e iso é moi importante, pero pode ser pois unha primeira baliza para de verdade intentar esa lingua inclusiva. Si logo alguén lle interesa, llamando por WhatsApp a ligazón. E despois do momento publicidade, quería agradecer ás persoas participantes as vosas achegas, creo que quedou moi diverso, moi enriquecedor. Somos tamén conscientes de que seguramente faltaron asociacións por estar representadas, seguramente non, faltaron, pero o tempo e o espazo son finitos, non? E quería aproveitar para lembrar que hai outra maneira de participar no foro, por si aquí, pois como a compañeira que é representante da Asociación de Deseño, se queren mandar propostas, poden facelo a partir da páxina do Consello, onde está a información do foro participativo. Nada máis pola miña parte, a verdade é que foi non só un prazer, senón tamén un luxo pola posibilidade de aprender. Bueno. Non queres facer o peche, xa? Sí? Genial, pois nada, moitísimas grazas por dedicar esta tarde e nada, podedes ver os resultados no informe, que pronto se dará a coñecer. Grazas. Estamos en plan...